espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. Ola, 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 xentiña, benvidas unha noite máis, un día máis, unha ocasión máis a Caixa Negra da Nostromo, ese podcast de cine no que Xamaica sempre leva a medalla de ouro en bobsleigh, e hoxe estamos aquí pois os de sempre, non? A peñita guai, o trío Calavera, empezando aquí polo enfán terrible, Mr. Strike de YouTube, a corte do director. Moi boas, Paco Cela. Moi boas, xente que non ten mellor cousa que facer que escoitarnos e incluso escoitarnos e vernos. Un placer estar aquí de volta. Tamén temos, como non, a Fuco Lobam, opositor a piloto do Air Force One. Que tal, Fuco, como estás? Boas tardes, noites, mañás, o que sexa, Fer, para despistar ainda máis sobre a hora que estamos grabando este podcast e para que a xente o escoite cando lle dé a gana, estou tomando Colacao, que é unha bebida que realmente se pode tomar a calquera hora, digan o que digan. Supoño que te estás preguntando onde estou, se acaso estou nun zulo secuestrado ou algo así. Novo decorado, Digamos que nesta tempada cambiei de set, porque nos está indo tan de puta madre na Caixa Negra da Nostromo que ahora xa hai aquí cartos a esgalla e xa comprei un plató máis grande e todo. Gracias, suscriptores. Comprou unha caseta de can, Paco. Está aí de cuclillas para que pareza máis alta, pero en verdade... Sí. Todo isto é un holograma, estou grabando desde a rúa. Bueno, eu son Fer Liñares, estamos encantados de estar aquí un día máis. Hoxe, programa dedicado a pelis de TVO, pero como facemos sempre, e antes de meternos aquí en fariña, eu querería saber que pelis vistes últimamente. Vamos a empezar aquí pola corte do director. Que estuveches vendo últimamente? Eu teño un strike na miña canal de YouTube. Viñeron os señores dereitos de autor e dixeronme: Usted que non usou ningunha foto ni nada, vamos a poñer un strike por haber comentado unha película que está no cine, e vou a volver a comentar a ver se nos volven a poñer un strike, que é, estou te retando a ti YouTube, volveme a poñer un strike, que é Sons of Freedom, unha película que vai sobre un guicho americano que o seu traballo é buscar pederastas en internet e detelos. Que diste, bueno, a ver, é un pouco chungo, pero vale. Entón, o tipo este que traballa para, digamos, a CIA, por exemplo, nun momento dado, un compañero dicille: sí, moito pillar a pederastas, pero nunca salvache un neno. E quedase pensando, dice: joder, é verdade, nunca salvei un neno, teño que salvar algún neno. Entón, de repente, pillan a un pederasta destos que ten fotos e tal, e faille creer que el tamén é pederasta. Entón, o pederasta, como que lle... Non sei canto... Seguro que nos poñen un strike por decir moitas veces pederasta. Pero... Chega, fellow pederasta, colega pederasta. Facemos o saludo segredo. Bueno, total, que a película evoluciona a que o tipo decide irse a Latinoamérica a finxir ser un pederasta de pasta e montase unha especie de resort, en plan, vamos a montar o puticlub máis grande do mundo. Está en Latinoamérica? Hai un filtro amarillo na cámara, porque senón non está en Latinoamérica. O sea, danche unha pista de onde está sendo rodada, realmente, onde se ambienta a película. En varios países, van dicindo nombres de países, pero po caso. Pero países que existen de verdad? Sí, existen de verdad. Isto está basado en feitos reales. Entón, monta toda unha operación de Cristo. Monta toda unha operación para cazar a estos traficantes de nenos, que en teoría sale ben. Tedes que ver a película, pero é que cando pensas que vai acabar a película, o tipo diceche: no, ahora vou facer de Rambo e ir á selva a salvar a nena, unha que me quedou por salvar, e te comes outra media hora de película do tipo pola selva. Non, aí a película pasa a ser boa, non? Eso é como la chaqueta metálica, que son dúas pelis, non? Ni nada. Eu recomendo porque está montada de tal maneira
está montada de tal xeito que xoga co espectador a tes que estar triste e emocionado cando eu o diga como director. Sabedes este rollo como que te secuestra, como que te secuestra emocionalmente toda a película en plan, e ahora vas a sentir o que eu che diga. E cando acaba esa película, dices títulos de crédito e aparece abaixo en pequeniño. Espera unos segundos, en plan, espera a final dos títulos de crédito que ve unha escena post créditos. E tú, joder, pues vamos a ver como vai a ser. Non sei, Sonido de Libertad 2, e non. Sale un tipo Ui, has oído hablar de la iniciativa Pederastas? sí. Sale un tipo sentado nunha silla que é o director e diceche, bueno, gracias por esperar, polos títulos de crédito. O director ou o actor, xa non me acordo. Empeza a comerche a cabeza. Bueno, esta película costou moito sacala adiante porque hai moita xente que está en contra desta película. Por favor, volve ao cine varias veces para ver a película, compra entradas aínda que non vayas e fala desta película porque os pederastas son moi malos. Joder. Es, Bueno, Paco, eu creo que terías que contextualizar en un pouquiño non a meta historia desa película, quen a produciu, quen está apoiando a súa difusión e cal é un pouquiño a mensaxe de fondo. Porque, quero dicir, o que é moito máis todo o contexto de redor da película que a propia película. o gracioso desta película é que antes de ir a vela, detrás de las cámaras da Nostromo falamos de facer un especial de películas fachosas, de facer un especial de películas con contido dereitoso. Coming Non nos soon fai na falta caixa facelo negra. porque está salindo polo telediario ahora mismo, pero Tradicional. tradicional. E resulta que estrenaban esta película. Digo, pues vou a sacrificar, vou ver esta película. Detrás, E despois os demais dixémoslle, Paco, que ao final desbotamos a idea do cine facha, sentimos moito que tiveras que ir ver esta peli, veña, hasta luego. detrás de las cámaras, y por esto vos estou puteando ahora, detrás de las cámaras resulta que hai toda unha teoría conspiranoica que é esta de secuestramos nenos, os torturamos e lle sacamos un produto químico que sale solo dos nenos cando son secuestrados e torturados. Sí. Pero eso Tamén sai na está, peli ou eso é o cosmos da producción ese da é peli? Eso é o universo expandido. O ese Legends. expandido. Sounds of Freedom Sonamos, Legends. sonamos toda esta peña rara que intentou entrar no Congreso Yankee vestido de forma moi estrafalaria. Hombre, folclore. Folclore, pues o tipo que parecía que iba ao desembarco de Catoira, pero estaba entrando no Congreso. Ese contexto é o que puxo pasta para esta película, vale? Esa peña é a que dixo, toma mi dinero para falar mal dos pederastas e mételle un pouco de cristianismo, porque o tipo, Eu hostia, esta imagino a esta película, peli, o sea, esta peli, esta xente indo ao cine a ver It e dicindo, lo sabía, un monstruo que se despierta y mata niños, es que es totalmente lo que llevo años diciendo. esta película ten momentos moi graciosos de propaganda a kilos, o sea, hai un tipo botando palabras de propaganda contra a cámara, porque hai momentos de cristianismo metido en vena. Hai un momento no que dice, a esos niños hai que salvarlos porque son niños de Dios. E hai un momento no que salva un neno, non? O primeiro neno, o que lle traficaran, non? E o neno dalle unha medallita. No, el dicelle, chámome Timoteo. El, oh, non me digas. Que casualidade. E o neno saca unha medallita que lle colga do pescozo que lle deu o seu irmán. E dicelle, que é isto? É San Timoteo. Ah, Que me lo... Sí, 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 sí. Que me lo dio mi hermana que está secuestrada. Toma, San Timoteo, que te proteja. E tú, a ver, no. Despois velo nunha escena ca súa familia, os seus 6 fillos, e tú xa empezas a xuntar cabos. Estás obviando un detalle tamén moi interesante desa película que eu creo que nos afecta directamente a Caixa Negra a Nostromo. Porque esta película creo que tivo bastantes problemas de distribución porque era demasiado LOL toda a historia como para que alguén a distribuíse en plan Mira, serio. nos conta o director ao final da película nun mensaxe inacabable. Entón, dixeron que eso era un boicot do Hollywood woke
e contrapuxeron esta película con Indiana Jones, a que fomos ver ao cine e fixemos un especial porque dicían que esa peli de Indiana Jones é moi woke e que era moito peor que esta e que Sons of Freedom, sen ningún tipo de publicidade, estaba barrendo con Indiana Jones. Eso sucedeu. E eu sentíme especialmente insultado porque se estaba metendo con Indiana Jones, que son palabras maiores, moi maiores. Pero se te das conta na comparativa, porque estamos falando dunha peli que vai sobre combatir pederastas versus Indiana Jones. Entón, se o pos na balanza da moralidade, quere decir que está nivelando a Indiana Jones con pederastas. O que está dicindo que os pederastas son peores que os nazis. Que a ver, Bueno, cuidado. demasiado bo. Aí está, derbi, aí hai derbi. Pero a mí parece Eu que creo que son ambos- exterminables. Ambos son apoyados pola Igrexa. De feito, hai moitos pederastas nazis. Ambos son apoyados pola Igrexa. Sí, jódeme un pouco que polo rollo este de QAnon e toda a movida que parece que agora loitar contra os pederastas é patrimonio da dereita, non é un pouco como se... Pero bueno, non é cuestión de meternos aquí máis a fondo en política. Corte, recomendas entón ou non recomendas? Ou recomendas irónicamente Sound of Freedom? No, a min o problema é que me gustou. O sea, O problema. sí. Eu iba con todas as da lei de pensei que este tío se gravara un desaparecido en acción matando pederastas. Rollo, hola, son un axente da CIA, vou malito en América, pasos a todos pola piedra e salvo a nenos. Pero no, solo mata un tipo en toda a película. Un tipo. Ten unha cousa, vou vos comentar, ten unha cousa que é que... Dime que por encima non mata un pederasta, mata un tío random que pasaba No, por ali. mata un pederasta. Pero ten unha cousa que a mí sí que me saca de quicio e é que póñenos aos pederastas como tres personas, son pederastas en toda a película, vale? Tres personaxes. O primeiro personaxe é o típico tipo illado que vive na súa casa solo, con bigote, que está no seu desván entrando en internet e compartindo fotos e é un baboso. O segundo pederasta... Pero, o sea, non sabía que saía unha peli, pero isto que... O segundo pederasta... Si agora se siente insultado algún seguidor da Caixa Negra nos promo, porque mira que estamos... O segundo pederasta é un gordo sureño que trafica con nenos. E o terceiro pederasta que se ve... Porque posos atópicos... O terceiro pederasta que se ve é un guerrilleiro das FARC que se sentía solo e comprou un neno. Esos son todos os pederastas que salen da película. O neno, e o o tipo máis que trafica interesante con de todo. nenos nunca escoitou a máxima do tráfico, non? Que é de nunca te coloques con tu produto, non? E despois resulta que unha das traficantes de nenos que xa sale ao principio de todo era Miss Colombia. Ostras. Podedelo buscar en Google. É que isto é brutal. Eu creo que debemos falar de outra película antes de que nos leven preso ou nos poñan un strike. Bueno, pues aí está, Sound of Freedom, para ver se cae Strike. Que ti, Fuco? Que estuveches vendo estes días? Bueno, a min dame unha pouco de vergonza porque despois de estar falando de pederastas media hora vou falar de cine infantil. O cal é moi turbio, moi Que ben chungo. fiado. Pero Que ben fiado. de verdad que non está planificado. Eu tiña en mente falar dunha película distinta hoxe, pero cardou que o pasado fin de semana pois tocoume facer de babysitter do meu sobrinho maior e levei no ao cine, porque, bueno, a forma de que os nenos estean tranquilos un par de horas, tosemos calé, leválos ao cine. Entonces, claro, ele escolleu a película, unha película que el xa vira, pero eu non, pero por deferencia a min, quixo que eu a vira. El xa vira, Pero, por deferencia a min, quería que eu a vira tamén. Non só estuveche vendo unha película que o neno xa vira. Non só estuveche vendo unha película de nenos, estuveche un neno ao lado que che estaba, mira, e agora vai pasar isto. Bueno, que de feito non me deixaba dormir tranquilo, efectivamente tamén. Bueno, pois a película que fun ver foi La Patrulla Canina, la super película. Bravo. Sí. Paguei religiosamente entradas de cine, palomitas, menú, todo eso por ver La Patrulla Canina, la super película, un sábado pola tarde nas Cancelas, nunha sala de cine na que había, todas eran familias, había como 200 persoas máis, a media eran idade todas familias e máis un señor con non- bigote que...
Es que era moi fan da Patrulla sureño Canina. tamén. A verdade é que a mí me reñei das farcas aí no fondo co sur, que non, eu xa non entendía moi ben que Un facía. gordo sureño tamén había. Bueno, pois esta película é bastante curta, teño que recoñecelo, pero fíxoseme especial e excepcionalmente longa. Facía moito tempo que non miraba tanto o reloj nunha sala de cine. E aquí, claro, quero falar da impresión principal que levei, que é que tal vez a Patrulla Canina, la superpelícula, non fose unha mala película para nenos. Quero dicir, non era terrible tampouco, non tiña mala factura. Eu estaba un pouco perdido porque non coñezo o universo Ai, de expandido can. de la Patrulla Canina, entonces non entendía quen era cada quen. Para min era como un gran anuncio de Mattel ou Hasbro demasiado extendido no tempo, porque salían moitos vehículos e moitos personaxes achuchables. Non controlas o lore da Patrulla No, Canina. cero olor de Patrulla Canina, entonces dicía, bueno, supoño que hai cans e unha patrulla e hai un can policía, eso de todo, Non, non non sabía da viches Patrulla as Canina. precuelas, entón claro, non... No, nada. Entón, claro, vin esta película e, sinceramente, eu recoñezo que non é que sexa unha mala película infantil, pero eu creo que, eso, non sei se estáis de acordo comigo, moi difícil que a mellor película infantil para tramos de idade moi baixos, unha película infantil para 10 anos, 11, 12 anos, o sea, para xa unha etapa maior da infancia, digamos, é moi disfrutable por un adulto. Está a historia petada de exemplos, a mitad de Disney é así, Todo Toy Pixar, Story, Pixar, claro. Pero cando entramos en idades... Meu sobrinho ten 4 anos. E cando entramos en idades tan baixas, nun target tan novo, eu creo que aí é moi difícil que os adultos o disfruten, porque xa a propia narrativa que lle gusta aos nenos é moi distinta aos adultos. Nesta película hai escenas hiperlongas nas que solamente é para que vexas como mola a nave espacial, 1h20 por aí. Como mola a nave espacial que conducen Estamos os putos falando de cans. meter a nenos de 3 e 4 anos nunha sala sentados quietos durante hora e 20 que a capacidade de atención que teñen os nenos de 3 anos. Flipas o meu sobrinho quieto e tranquilo que estivo, tío. O sea, estivo toda a película así. Como a primeira vez que o vin Star Wars, máis ou menos. Bueno, E tuvo que a gente volou moito. Nos cando éramos adolescentes a xente xa falaba de que pasa claro, nos non o vimos, pero a xente xa falaba de que flipaban que os nenos cos Teletubbies quedaban como hipnotizados diante da tele, non? Eu penso que hai algunhas cousas que dan na tecla e si que teñen os nenos como fuam, non? Será polos colores e as... Eu penso que sí. E o achuchismo. O Pero sea, a min hai moitos todo- nenos que se me quedan mirando tamén porque teño a cara redonda. Pois mira, Pois igual. probablemente Non creo que confían en estén ti. durante 1 hora e media mirando para a cara de Paco, me entendes? Bueno, quen A sabe, ver, igual aí Pero ter unha cara agradable pos nenos tamén é importante. O meu sobrinho pequeno, o irmán do sobrinho co que fun ao cine, chora cada vez que me ve. Entonces, bueno, pues sinto un pouco frustrado como ti. Entón, me imagino que ter unha cara que aos nenos lles resulta agradable, pois tamén é importante. E nada, esa é un pouco a reflexión Cal que foi o quería teu can facer. favorito? Como can favorito? Sí. A ver, como quedei dormido varias veces, non quedei, prometo que non quedei dormido mentre era o adulto responsable dun neno, prometo moi alto, pero bueno, como quedei en somnolencia varias veces, a ver, creo que a película máis importante era Sky, que era unha cadela rosa que se sentía moi triste porque era a única que non conseguía superpoderes. Pois esa é a miña favorita porque eu tamén sería o pringao que non ten superpoderes. Estásme dicindo que o mensaxe de la Patrulla Canina da superpelícula que de toda a cantidade de personaxes masculinos teñen superpoderes, No, eres o único personaxe femenino que non os ten. hai máis personaxes femeninos. De feito, a mala é un personaxe femenino. No, pero no equipo hai outra cadela. Pero esta é a última en conseguilos e tamén é a protagonista. Porque, a ver, a película en sí, a idea é moi Marvel. Chega un meteorito, unha supervillana atrae pa Terra para conseguir enerxía, é destruído, e os fragmentos do meteorito, que son como diamantes, os xemas, as xemas do infinito, caen onde está a Patrulla Canina, toda a Patrulla Canina consigue unha, e os poderes son todos copiados de Marvel e DC. Hai unha que se estira, hai outro que voa, hai un que bota lume, hai un que se teletransporta, hai unha que ten superforza, sabes? É a cousa máis... Así contado tampouco parece tan mala película. Xa, pero que eu para eso prefiro ver Los Vengadores que ver entendo que la teñen Super Patrulla Canina. Entendo que teñen os poderes caninos de normal, que é subirse nun coche. No, é que xa levantando a pata, non de... É que de normal tiñan cero poderes. De feito, eu pregunteime... A ver, eu cando como a película pregunteime unha cousa. Igual estou medio spoiler, pero non creo que moita xente vai a ver la Super Patrulla Canina.
Pero por si acaso avisamos, ollo spoiler de la Patrulla Canina. Ollo spoiler de la Patrulla Canina 2, la super película. Como que dos? Hai unha Sí, un. hai un aún que non vin, tamén por eso estaba un pouco perdido, porque non vin a anterior. Isto é como ver o Imperio Contraataca e preguntar quen cojones é Darth Vader desde o minuto 1, sabes? Ben, pois ao final da película manteñen os seus superpoderes, que eu pensei que iba a ser unha cousa autoconclusiva, que os iban perder e tal. Entonces dixen, claro, isto está basado, é a continuación dunha serie de televisión. Entón, na próxima temporada da serie van ter superpoderes. Esa é Isto unha vai boa ser pregunta. a Terra 2. Entonces, Vai ser non sei, canon. Vai haber Que os que non continuidade. teñan claro. poderes. Ahora teño dúbida, agora vou ter que ver toda a Patrulla Canina anterior e posterior para enterarme ben. Igual resulta que me estou perdendo unha super saga por gilipollas, sabes? Bueno, entón, Fuco, recomendas para, aínda que sexa para levar os fillos, os sobrinhos, así, nenos pequenos, recomendas ou pareceche moi parva incluso para iso? No, eu creo que para o target que está dirixido a película está ben, porque o problema ten cos adultos. Podes levar os teus fillos ou os teus sobrinhos a vela, non hai problema, van a disfrutar. Ti non a vais disfrutar, pero se vas ao cine con nenos non é tanto para disfrutar a ti como para que disfruten eles, Habrá realmente. un botón secreto nas cabinas de vender entradas para cando ven un adulto solo a ver la super Patrulla Canina. Debería velo. En plan, espera que che faga unha fotografía, é unha promoción especial que temos hoxe en Cinesa. Cha, cha. Para que? Nada. Policía. Eu como comentario, a miña relación ca Patrulla Canina redúcese a que cando hai moitos anos vivía en Lugo había como unha troupe de yonkis que viñan a pedir cartos polas terrazas e referíamonos a eles como a Patrulla Canina e aí remata a miña Mezclando a película da que falei eu ca que fala Paco, este ano no San Froilán saliu unha noticia de que había un tipo disfrazado da Patrulla Canina para meterlle man aos nenos. Joder. Podedes buscalo en Google. Joder, tío. Así que quedou no redondo. Fer, que nos vas a traer que encaixe con isto? Bueno, vos bueno, non nada que teña que ver nin con cans, nin con pederastia, nin nada polo estilo, por sorte. Non estou cans, sexo, estou pensando que en sorpresa la película, non? Aquí un pouco un Ricky Martin aí de... No, pero non. Eu o que vou traer o que vou falar é dunha peli que me recomendaran moito e por fin decidín ver, non? Esta peli é El Diablo Viste de Prada, película do ano 2006, protagonizado por Meryl Streep e Anne Hathaway, e que vin en Disney Plus, que onde está disponible. E teño que facer un pouco de mea culpa, teñome que disculpar un pouco, non? Aquí eu son un home vello en proceso de construcción masculina, non? Moitas veces esta peli saiu no ano 2006, cando eu estaba empezando a carreira, tiña moito predicamento entre as miñas amigas mulleres, non? Sempre dicían, joder, así bastante guai, bastante coñera, tal, interesante a peli, seguro que che mola. Eu nunca lles fixen puto caso, e recoñezo que non lles fixen puto caso porque para min era unha peli de tías. Este concepto tan rancio e asqueroso, pero que ata hai non moitos anos eu mesmo utilizaba. Me estou desintoxicando disto. Así que decidín vela, claro, tamén era reticente. Tan real como rancio. Tamén teño que dicir que esta película, como podedes imaginar polo título, Prada refírese non a Mancio Prada, refírese a Prada ni a Juan Manuel de Prada, non? Refírese o diseñador. Esta peli vai do mundo da moda, pero tamén vai moito, o sea, pero o mundo da moda, se non te interesa a moda, a peli é interesante de todos os xeitos, porque toca o mundo da moda, pero tamén toca o mundo editorial, porque vai dunha rapaza, unha rapaza nova, que é Anne Hathaway, que entra como primeiro emprego a traballar de axudante, de axudante da axudante, becaria. Eso é, da directora da revista máis importante de moda dos Estados Unidos, que é unha revista que non existe, non recordo ben o nome agora, pero bueno, é rollo Vogue, pero non din Vogue, non é outra cousa. E claro, a tipa plantexanllo como unha oportunidade increíble, que todo o mundo quere traballar ali, pero a tipa non está nada convencida, porque a tipa, a moda parecelle un mundo frívolo, ela fixo xornalismo pois porque quería cubrir outro tipo de
de cousas, non sei se aquí Foucault se está sentindo. Que acabou Que ilusa, pero mira, esa película podía ter... Eu empecé a carreira mesmo ano que a ti, seguramente me tería vido ben vela naquel ano. Sabes que a min esta película dúas películas que me estafaron que levan a palabra demo no nome e non sale ningún demo. Cal? Está El Diablo se viste de Prada, en ningún momento vimos un demo vestido de Prada, y El Diablo sobre ruedas. En ningún momento vemos un demo conducindo nada. Pensei que ibas a decir El Diablo metió la mano, que aí tampouco se ve o demo, pero a mano sí que está posuída. Porque desde logo non falabas de Al Diablo con el Diablo, donde sí que se ve o demo, e que non é que se ve o demo. Sí. Pero volvendo á película, a tipa, claro, choca contra este mundo que lle parece frívolo, pero empeza a meterse un pouco no... E en riba parecelle como un traballo moi escravo, a tipa parecelle, a xefa parecelle unha imbécil, pero pouco a pouco empeza a meterse, a tipa a verdade que é unha persoa moi competente, moi traballadora, e ve que eso, pouco a pouco, pero que se lle empeza a recoñecer, empeza a motivarse, empeza a ver que o mundo da moda implica moito máis talento, desenvolvemento artístico do que ela pensaba, e vai pois un pouco crecendo, e un pouco de como se vai metendo neste mundo. Por eso digo que é mundo da moda, mundo editorial, pero sobre todo mundo da empresa, non? Así un pouco drama empresarial e tal, pois que a min personalmente pois sí que me interesa, sí que as miñas amigas en efecto tiñan razón, e a peli me gustou bastante. Ademais están os personaxes están nesta época da súa vida que a min pareceme moi unha época moi romántica e que eu personalmente recordo con moito cariño, que esta época de young adult, non? Cando rematas a carreira e tes o teu primeiro emprego, non? Eu recordo con bastante cariño, non? Unha época na que, bueno, pois entras a traballar, non cobras moito, pero oiches, pasas de cero a cobrar, empezas a ter aí un pouco vida de adulto, pero aínda sen responsabilidades de adulto. Retéñenche pouco na... Aí está, o IRPF por ser novo. Aí está. É máis fácil por feuga. Aínda tes ganas de sair os xoves e tes corpo para sair os xoves e presentarte no traballo o venres e cousas así. É unha cousa... Cubatas que non te matan. Aínda non estás queimado, aínda tes un pouco de ilusión de, buah, pois igual nesta empresa dentro de 5 anos, non? Que este rollo, non? Que, pues, non sei, que bueno, chegase... eu nací queimado, o sea, eu esa última parte xa non a coñecí. Eu son dos que... Sí, eu son dos que caga traballando para que che paguen por cagar. Ah, bueno, pero eso é unha miticada. Mira, Paco, ti non traballas con nenos. Aquí, nenos, vou vos poñer Sound of Freedom para que vexedes o que vos vai pasar como non vos portedes ben. E mentras vou cargar. Vou vos presentar o meu amigo Osvaldo, que estuvo ali en Colombia na guerrilla. Bueno, como gustoume moito a peli, pareceme que Meryl Streep como sempre estupenda, aparte do personaxe dela mola moito, porque é como unha especie de personaxe que mola odiar, non? Destes malvados, pero que son super competentes e que ninguén, parece que ninguén lles pode, non? E bueno, a verdade é que paga a pena vela, moi divertida, moi interesante. Como nota negativa, é unha peli extremadamente americana, no sentido de que ten destas pelis de bastante glorificación do capitalismo, do desenvolvemento persoal e a felicidade vencellada o teu éxito laboral, non? Estas pelis que poñenche como sacrificio o de botar horas extra como un animal, o de tragar porque despois ven a recompensa e cousas así. Eso ata certo punto E 2006 tamén moi 2006, é verdade, é un pouco o antigo mundo, non? O mundo pre-crack do 2008. Esta sería a peli que vin eu, o dito, reitero as miñas desculpas, non? Por ser un rancio cando era máis novo. Eu desta peli solo recordo un chiste que algo así como estoy a dieta e cando estoy a punto de desmayarme me como un yogur. Sí, claro, tamén ten este tema de tamén un pouco de mundo antigo, non? De mundo antigo da moda que digamos que xa non é o que máis se estila, non? Destas modelos a delgadez
como a extrema delgadez como beleza, non? Que é algo moi pois daquela época que por sorte eu penso que estamos xa a superar. Bueno, rapaces, eu dicía de facer aquí un pequeno descansiño, vamos ir aí a encher aí os vasos e volvemos de seguido coas pelis sobre tebeos. E xa estamos de volta aquí na Caixa Negra da Nostromo, que non podedes dicir que estuvemos moito rato fora, porque non temos anuncios, non? Que eso... anúnciese aquí, había que facer, non? Hai un pouco de... Bueno, eu estou disposto a que algunha plataforma... Dádenos de cuartos, por favor, que somos pobres. Invitacións gratis a plataformas online. Dice aquí. Non estamos na época do Domum, molaba sacar a hucha do Domum esta. Pero eso ainda existe. Ai, non teño ni idea, tío, non teño ni idea. Ou que nos donen cousas do banco de alimentos, que as películas hai que comelas tamén. Sí, señor. Con que nos paguen uns panchitos aí para estar jalando mentras falamos, pois... Mira, cando vas ao super e che di queres meter 20 céntimos nunha donación para a Caixa Negra da Nostromo? Si, para os nenos estes de... Bueno, iba a hacer unha animalada. Intentei outro día recorrer ao troco no supermercado pagando en pegatinas a Caixa Negra da Nostromo e a verdade é que non funcionou, non sei por qué. Porque non che saben dar o cambio, que si non... Pero bueno, vamos a falar xa do tema do día, do tema do episodio deste mes, que películas sobre tebeos, que vos diredes, pero tebeo non é como unha forma bella de chamarlle os cómics. Si e non, verdade? Cando nos falamos de tebeos estamos pensando nun tipo de cómic moi concreto. Non esperedes que hoxe falemos das pelis de Batman ou das adaptacións de novelas gráficas tipo Watchmen ou From Hell, non? Vamos falar de algo pois máis de andar pola casa, non? Vos como definiríades o concepto de tebeo? Eu busquei en Google de onde viña, ven dunha revista española que se publicou entre 1917 e 1998. 1998? 1998, que se chamaba Tebeo. Sí, se virei ben. Ostras. Sí. Era como... Da nosa xeración acórdome de ver como recopilacións de números do TVO que se vendían cos cómics de Olé e tal, pero non me acordo que salí na revista como tal. A ver, ao mellor esas recopilacións eran contadas como publicación, sabes? O mellor estaba constituída, digamos, a empresa, pero eses últimos anos funcionaba só como editorial ou algo así, igual a cabeceira xa non se mantiña. Pero bueno, revista moi mítica, o polo que vin, sí, hasta o 98. Que pasa? Houve interrupcións polo medio, supoño que durante a Guerra Civil pararían tamén un pouco de facer tebeos, pero, sí, no 98 botaron o peche. En plan, imagino rollo, chicos, sabíais que esto algún día iba a pasar. España ya no nos consume. España ya no le tebeos como tal. Pues sí, vende eso. O sea, entón, que... eso como, claro, como porque... as bambas, a Coca-Cola, todo o que ten un nome pasa a ser o obxecto con ese nome. Eu teño que dicir que eu coñecía a revista, pero eu pensaba que era ao revés. Eu pensaba que a revista se chamaba Tebeo polos tebeos, non? Pero ti dis que... Eu era ao revés. É que non o sei, da verdade. É que para min a diferencia... Ahora non, porque, por exemplo, agora mesmo, como estamos nunha época na que hai moitísimos fascículos, e, por exemplo, Batman antes había un fascículo así, de recopilacións de superheróis, xa non tanto, pero para min a definición canónica de tebeo eran as bandas deseñadas que se vendían en quioscos. Ti podías ir a un quiosco no ano 95, somos así de maiores, temos memoria do ano 95, e comprar un Mortadelo, por exemplo. Por qué? Porque un Mortadelo era un tebeo. Non podías comprar un Spiderman porque non era un tebeo, era un cómic. E iso en unha tenda de cómics. Cuidado, Spiderman e demais, en Estados Unidos tiñan o formato grapa. Sí, pero recibome en España. Pero non lle chamamos grapa, claro. No, de feito, ese formato agora sí que vai aquí.
que se saca un montón de números en grapa e despois sacas un tomo recopilatorio e tal, ahora sí queda un poquinho, pero fai 20 anos eso non amarcia nada. Eu creo que a grapa houboa antes da nosa época. A Sí, xente é que certo. foi neno nos 80, que nós non o fomos, aínda que o pareza, sí que recorda as grapas, pero non é verdade, eu polo menos non as recordo. O que nos Eu vamos... teño varios números de grapa dos anos 80 que eran de primos meus e tal, e de cómics rollo superheróis, de Alien e así, e sí que é certo. Pero na nosa época xa non En calquera existía. caso, o que nos vamos a cinguir no programa de hoxe é o cómic europeo, digamos, de corte infantil. Este estilo, sobre todo, que lle chaman a liña clara, que eu non sei se vos sona o concepto. Estamos falando, bueno, de personaxes, por poñer un exemplo, o estilo de debuxo, o estilo de humor de Asterix, Mortadelo, Spirou. Este tipo de cómics, é o que nos chamamos TVOs, e esas son as Íbamos de chamar películas... infancia franquista, pero non cuallaba igual. Esas son as pelis das que imos falar hoxe. Así que, Corte, xa que comentabas que nos tres ti de peli e Eu, TVOs. eu traio-vos un biopic. O sea, non vos traigo unha peli sobre un cómic, sobre un TVO, traigo-vos un biopic. O biopic español sobre un dos grandes creadores de TVOs, que é el Gran Vázquez. O sea, Peliculón. imagináivos unha película na que Santiago Segura fai unha boa actuación e todo o noxo que dá deriva de que o personaxe que está interpretando é así. O Pois corazón iso do guerreiro. é O corazón do guerreiro. Eso estás adelantando, eso vai o mes que ven. Estou adiantando. El Gran Vázquez é o biopic de Vázquez, un dos primeiros dibuixantes que fixo cousas como a Anacleto, agente secreto, e que tuvo unha vida, como decilo, moi movida, estafador, estuvo preso, mujeriego, unhas juergas criminales. Entón fixeron unha película de como vivía este home. Porque deste home dicíaselle, porque lle preguntaron ao dibuixante de Mortadelo: "Oye, mira, e se facemos unha película sobre ti?" El dixo: "De min non, que eu son un tipo aburrido, pero o meu predecesor Vázquez estaba como unha puta cabra e estafaba todo Dios, con ese tedes película." E claro, ten cada cousa este home, ten cada momento. Houve un momento no que pagabanlle como por páxina, non? E tú velo na película, o tipo ponse a pensar que fixo para timar ao jefe. Pediulle un adianto e dixo: sí, non sei cantas páxinas. E como viu que o jefe sempre miraba pola esquina onde estaba dibuixado, meteulle un lote de folios onde só dibuixara na esquiniña por onde miraba o jefe. E cando foi publicar non tiña nada, tiña só as esquiniñas de onde miraba. Espectacular. A iso creo que lle fai referencia Zan nun cómic de Super López. Nun dos primeiros hai unha escena, o sea, está vendo unha pelexa, entón empeza a poñer como e cada vez hai máis hostias e máis tal, e a pelea é cada vez máis furiosa, tal, non sei que, entón empeza, dibuxa unhas viñetas que son como moitas viñetas postas unha encima de outra e enganchadas cun clip. Pero realmente solamente ves a primeira e do resto intúes que hai unhas viñetas. E pon abaixo un bocadillo que pon en plan que venga ese dibujante listillo a mi despacho. Seguramente veña de aí. Probablemente viña de aí. Moi probablemente viña de aí, porque é eso, de oye, tú ves a escena do tipo mirando por os lados e ya está. Timou, non? E de feito, outra cousa que pasa é que, claro, el fixera como unha especie de franquicias que vendían TVOs que nin Dios. Anacleto, por exemplo. Entón o tipo foi preso e parou de producir. Que fixo a produtora? O sea, que fixo a editorial? Non, seguimos sacando cómics. Igualmente, imitamos o seu dibuixo e tal. O tipo enterouse porque ve un tío na cárcel como a hostialo, en plan, pero que mierda de Anacleto es este? Que mierda de chistes son estos? E el, que? Si levo sin producir desde que me levaron preso. Sobre ese E foi tema, a xuicio e ganou, claro. aínda que é certo, non solamente lle pasou a él, era unha cousa moi habitual de Bruguera, que era a editora que sacaba todo isto, explotar Zipizape, Mortadelo, Anacleto, que explotaba tanto a peña que chegou ao momento no que tiñan que ter
o que se chama negros no oficio literario, non? Xente que dibuixaba, asinaba o propio autor, pero moitas veces quitaban os dereitos dos personaxes, facían aventuras apócrifas de Mortadelo. Hai un lote dos anos 70, todas esas aventuras curtas que, se vos acordades, cerraban os cómics máis longos, que puñan, había un álbum de 44 páxinas e despois 2 ou 3 aventuras de 4 a 10 páxinas como moito. Moitas eran apócrifas, non as fixera Ibáñez. Eran de outra peña e Bruguera chantaba, e despois Ediciones B chantaba aí como Ibáñez. A historia da editorial Bruguera é moi interesante, a verdade. De feito, isto propiciou que os propios autores despois montaran revistas en plan colectivas, non, nas que eles mantiñan os seus personaxes. Houve aí algunha época na que os autores clásicos tuveron que inventar personaxes novos, que sei, pois era a época na que Ibáñez non podía debuxar a Mortadelo porque xa non estaba en Bruguera, os dereitos eran de Bruguera, entón inventou a Chicha Tato e Clodoveo ou cousas así, ou non podía debuxar 13 Roel Percebe e inventou 13 Rebollín Street, que é como moi semellante, pero con La outro que se nome. avecina y aquí no hay quien Eso é, viva. tal cual, algo así. É moi interesante, pero a historia de Vázquez a verdade é que é espectacular e increíble, que todo o que conta a peli achégase moito á realidade. Eu escoitei, sabedes isto de que moitas veces a xente que te odia son os que mellor te definen? Eu nunha crítica negativa cara a esta peli está a miña descripción favorita desta peli, que é: isto é como un Atrápame si puedes a la española. Eu digo, Pero hostia, é verdad. pero é verdad. Aquí. Y non ten nada malo, o sea, No, que va. Atrápame si puedes mola, de feito, a peli. Esta é verdad, que é moi Atrápame si puedes. de feito, o tono completamente Atrápame si puedes, pero con Santiago Segura botando por fora, en plan, eu creo que é o mellor casting español da vida. Pareceme, aí tengo que felicitar aquí a corte do director pola súa honestidade intelectual, que pese a odiar a Santiago Segura profundamente, lle recoñecera o excelente traballo que fai nesta peli, porque a verdade é que está moi ben. E ademais a min gústame desta peli un detalle, que hai un momento da peli no que hai como uns nenos, sai como un tipo que fai de Ibáñez, non? E veñen como uns nenos a que Ibáñez lles firme. E cando está por ali Vázquez, non, que xa non se dedica, xa é vello, xa non se dedica a firmar, bueno, a debuxar cómics para nenos, e lles di o Ibáñez: sabedes quen é ese señor? Ese señor é o que vive no ático del terceiro del Percebe, porque é verdade que Ibáñez ten dito que era un personaxe baseado en Vázquez, non? Un tipo que lle debe cartos a todo Dios e sempre se escaquea de pagar. É que ademais, eso podemos poder comentar despois tamén ca seguinte película, pero Vázquez era un tipo que facía el mismo coñas deso, e que ten feito cómics, o sea, cómics máis incluso máis a de Anacleto, onde a veces aparece como personaxe, cómics de como las aventuras de Vázquez. Eu acordome del delo de pequeno, algún deses que che viñan tamén pois como extras en cómics de Anacleto e tal. É dicir, ostras, pero un neno pequeno vendo unhas aventuras dun tipo que se dedica a escapar de acreedores, basicamente. O sea, era un rollo moi... Era moi punk o tipo, realmente. É moi turbio ler a época adulta de Vázquez, porque os debuxos son o mesmo estilo de Las Hermanas Gilda, pero sae o tipo cun pirolón de 2 metros follando e liándose porros. E flipas, tío, como que, hostia, esto é como ver un payaso asesino, sabes? Esto non me está cadrando, esto me dando mal rollo. A verdade é que está moi guai. Eu recomendo, sí, aparte teño, que de todas as que lle lía a todo o mundo, eu acórdome dun momento en especial que alguén frustrado con Vázquez nesa peli lle di: non podo vivir así, ninguén pode, solamente ti. Sí. Non, a ver, teño que dar unha oportunidade. E por certo, hai unha serie enteira de Vázquez protagonizada por el mesmo, o sea, serie, quero decir, de cómics debuxados por el, protagonizados por el mesmo, que é Vázquez contra el fisco. O sea, é unha serie enteira de él fuxindo de Facenda. Increíble.
Increíble. Vamos a seguir falando deste xenio, vamos a seguir falando de Vázquez, porque hai unha peli que nos trae Foucault aquí tamén, non? Deste mesmo autor. Sí, eu, bueno, veño falarvos da adaptación ao cine do personaxe seguramente máis famoso que produciu Vázquez nunca, que era, bueno, aparte das hermanas Gilda, que era Anacleto, agente secreto. Si tedes así un pouco idade de peinar canas, de perder pelo ou de ver que pues, estades empezando a ter algún tipo de problemas, bueno, Renales. por aí abaixo, tamén renales, sí, pero non só renales, acordarévos dos cómics de Olé de tapa blanda, que Mortadelo, Zipizape, e había uns que se chamaban Anacleto. É posible que na nosa época xa tivera menos fama, eu creo que máis os anos 70, 80 tivo máis fama da que despois tivo, da que despois chegou a ter, pero, bueno, eu tiña varios tebeos de Anacleto de pequeno, gustábanme, e era como unha parodia, igual que Mortadelo e Filemón son unha parodia en xeral do mundo dos agentes secretos. Anacleto era moito máis especificamente unha parodia de James Bond, porque estéticamente parecíase moito ao Bond de George Lazenby ou o de Sean Connery, e ese Bond moi inicial. A roupa era tamén moi parecida, O cigarro. o cigarro, as poses, en moitos dos... Todo este rollo que tamén tivo Ibáñez despois, que foi o de pois, Mortadelo e Filemón posando como agentes secretos e a pistola rompía e cousas así, eso xa o facía Vázquez anteriormente con Anacleto, era tamén unha presentación moi mítica aos seus cómics de Anacleto, agente secreto en misión, lo que sea, e sale así Anacleto desenfundando, e están lle caendo cachos da pistola porque a pistola é unha mierda. De feito, algúns dos tropos que vemos en Mortadelo e Filemón xa veñen de Anacleto, de o xefe ser un tirano e bastante cabroncete, Anacleto ter esa relación co seu xefe de son o teu mellor home pero realmente son un puto inútil e sempre acabamos a hostias. É dicir, hai varias cousas que vimos en Mortadelo que nos encantan en Mortadelo que é de xustiza dicir que xa están tamén en Anacleto. Conste que a min personalmente, aínda que Vázquez teña unha vida máis interesante que Ibáñez, pareceme que ten peor baba o humor de Mortadelo e Filemón que de Anacleto. Por eso sempre preferín a Mortadelo sobre Anacleto, ainda que estes cómics tamén me gustaban Me bastante. gusta máis a peli de Anacleto que a de Mortadelo e Sí, Filemón. ahora vamos falar deso, porque en 2015, xa fai un lote de anos, porque na miña cabeza era fai moito menos. Eu pensaba que fora, sí, se me preguntas, fora xusto antes do COVID ou algo así. No, 2015, eu estaba con Batí, máis ou menos. Fixos unha película de Anacleto na que se escolleu probablemente, o sea, a escolla de Mellor casting da casting película posible. parece especialmente ben feita, porque Anacleto é Imanol Arias, que tanto, agora que xa ten unha idade e tal, pero incluso fai anos se tivera feito un Anacleto novo, cadraría perfectamente co físico do personaxe, e ademais fai unha interpretación que para min é soberbia nesa película. E, bueno, o malo da película é Vázquez, volvemos á idea de que Vázquez se introduce a sí mismo nos seus cómics e moitas veces en papéis pouco agradecidos, digamos, en este caso na película os guionistas convérteno no malvado. Está interpretado por Carlos Areces, que, joder, é un tipo que ten unha vis cómica moi forte, moi desenvolta, e que realmente, eu supoño non vin a peli de Santiago Segura, supoño que Vázquez de Santiago Segura mola moito. Agora, o Vázquez de Perdón, Anacleto, un detalle un pouco friki sobre isto, que é que a estética do Vázquez de Carlos Areces é a estética do último Vázquez, é a estética do Vázquez do Vázquez adulto, do Vázquez contra a Facenda. algo con melena, básicamente. Eso é. Como nos ensinou Pedro Vera, non hai cosa que dé máis pena. Bueno, pois este é o malo da película. E diredes, bueno, pero a película, as adaptacións de TVOs a cine adoitan fracasar, porque é un tipo de linguaxe que é moi complicado de trasladar ás cámaras, o tipo de, por exemplo, o propio humor dos álbuns españois, Mortadelo, Anacleto, que estaban habitualmente subdivididos por razóns de edición, que se presentaban en números sucesivos da revista en capítulos pequenos, é moi complicado de que ese sketch ten con éxito ao cine, sí, é razón. Pero entón, o equipo de produción de Anacleto, os guionistas, o director, quen fora, tomaron unha decisión que me parece hipervalente e dixeron: non imos adaptar Anacleto ao cine, imos facer unha especie de reboot, porque isto vai ser un Anacleto, pero vai ser un Anacleto maior, vai ser un Anacleto en retirada, vai ser un Anacleto que está fora do seu tempo e ademais non vai ser o protagonista único da película, porque sabemos quen vai ver esta película, xente de 30 anos para arriba que creceran co personaxe, que lles mole e tal. E como imos representar esa xente na película? Co fillo de Anacleto. Anacleto vai ter un fillo
que é un friki que ten na súa habitación un póster de Super López e que cando se raya ca moza pírase a súa casa familiar a xogar a consola que ten ali collendo polvo desde o ano 95, ese é o personaxe a través do cal nos coñecemos e descubrimos a Anacleto. A mí, o personaxe, o actor é Kim Gutiérrez. Para min esa é o maior acerto que ten esta película. E que encaixa moito con nós porque foi adestrado de pequeno a hostia limpia por Anacleto, querendo facerlle ben, dice, es que yo quería hacerte bien e tal, e ves como pega tiros, como se resolve, como dá hostias e tal, e dicen, no, es que me sale sin querer. É como esa chegada á adultez aos 30 anos de repente e tú, pero eu por dentro quero xogar a consola. É que xoga moito con ese rollo, co tema de que o rapaz, o fillo de Anacleto, Adolfo, creo que se chama, é hiperinmaduro, non ten unha boa relación co seu pai e tal. Eu creo que é a coña de jolín, do adulto nostálxico de toda aquela época que o mellor de primeiras de igual, un tibeo de Anacleto, que cousa, que ordinariedad, que cousa tan antiga, tan non sei que, pero que un día pola tarde colla, aburrese na casa, abre o TV e volve a flipar como cando tiña 10 anos. Mira, falta un detalle importantísimo desta película, que o colega de fumar porros e a irmão da novia do protagonista é Berto Romero. E bueno, hai unha serie de cameos do mundo, digamos, do universo expandido de Berto Romero bastante evidente, como o propio Buenafuente, sin ir máis longe, que ten un papeliño pequeno na película. Por que decir unha cousa destas dúas pelis, tamén que vai pasar noutras das que vamos falar hoxe, en España toda a produción de cómic estaba moi centrada en Barcelona, que era onde estaba a sede da editorial Bruguera. En estas pelis hai moita Barcelona, é unha cousa que respectaron moito, sobre todo na del Gran Vázquez. Habría que mirar si estas pelis están relacionadas con el Terrat, porque si estas pelis están relacionadas con el Terrat, a lógica é que teñan moito Barcelona, pero pola propia zona de produción. Pasa tamén con Super López. Super López está bueno, xa falaremos de Super López, pero está ambientada en Barcelona. Pasa tamén con Zip y Zape de 1982, pero xa chegaremos a eso. Unha parte importante para min tamén do éxito da película é que non solamente en vez de ser unha adaptación realmente como unha especie de reboot ou como de secuela tardía dos cómics, sino que tamén cambia moitísimo o ton, porque os cómics ao final eran uns tebeos panenos, pero que esta película non é en absoluto panenos, quero dicir, hai sangre, tiros, bastante acción e bastante ben rodada porque estamos afeitos no cinema español. Bueno, a ver, hai momentos hiper absurdos como cando, spoiler alert, Anacleto saca unha pistola do cu dunha vaca, pero sabes, son cousas que non atoparías no TVO da súa época. Sí, a vaca fai mu. Pero que lle sentan genial a película, realmente. É que hai un momento de Anacleto escondéndolle ao fillo que é xente secreto ás bravas. Sabes, porque o sigue tratando como un neno pequeno. Entón, claro, veñen asesinos a matalos e el, pues, mata unha escondidas e tira no pozo, porque resulta que ese pozo era o de ir tirando cadáveres e xa si estaba enchendo. Hai momentos moi absurdos. Quero tamén comentar chistes hiper subidos de tono, como cando Berto Romero pensa que a súa irmá e o fillo de Anacleto están fodendo na habitación e lle di, pero pasa, e el di, bueno, no voy a decir que nunca haya fantaseado con ellos, pero somos hermanos. É verdad. Olvidárame de eso. E tamén che digo, hai un momento que dixen, joder, que ben copiaron Misión Imposible, porque o esquema é o de Misión Imposible 1, completamente, e remata con un guiño completamente Misión Imposible 1 brutal. Eu recordo unha homenaxe, porque o que decía Foucault, non? A peli vaise moito dos cómics, a peli utiliza Anacleto, pero realmente non adapta os tebeos, salvo por algún detalliño que me fai moita gracia, como por exemplo que chegue a un sitio e o contrasinal sexa la tortilla de patatas siempre redonda, non? Que eso sí que sería algo moi... É que yo digo, fillo, sí, que pasa? Porque o tipo comenta en plan, pero en serio, papá, esa é a contraseña. Pero, a ver, a mí mólame que fixeran el viejo Logan, pero con Anacleto, non? Fixeron aquí un Anacleto pasado de voltas
que sigue sendo o puto amo, pero que está E máis os chistes queimado. sobre funcionarios. Os chistes sobre funcionarios españoles, Están porque, en la hora del café. spoiler, van á oficina da tía do mundo de Anacleto e está todo o mundo morto porque botaron veleno no café. E a hora do café é sagrada. Bueno, e un detalle tamén que non me quero olvidar, que o feito de que o Vázquez, ao principio da película, leva 30 anos preso, esa é como un pouco a conexión cos cómics, está obsesionado con Anacleto. Entonces debuxa Anacleto, e os debuxos de Anacleto son realmente bocetos do Anacleto dos cómics feito por Vázquez, que para min ese é un momento moi ben collido a película. É como cando lle ven o neno con usted Anacleto, lle ven co debuxo Anacleto dos cómics. A E ese rollo de sí, é un debuxo perfecto meu, sabes? A miña opinión é que como peli moi guai, como adaptación non. Porque non é que pareceme que rexeita moito do material original. Pero non pretendía ser unha adaptación tampouco. A ver, eu Supoño creo que que é non, unha adaptación, pero que é unha adaptación como cando Oliver Stone quería adaptar Conan no futuro en plan Mad Max. É unha adaptación libre, como Drácula 2000. Colle o Unha adaptación título. libre. Colle o título e ya está. A min pareceme, a min faltame unha referencia a algo moi mítico de Anacleto, eu creo que teria sido sinxelo de meter na peli, que era moi mítico de que en algún momento nas historietas de Anacleto tuvera que ir ao deserto. E aparece un No tiburón. deserto. Está no deserto na peli. No principio da película, sí. Pero Non me non acordaba. aparece un tiburón, por exemplo. Que Anacleto moitas veces era devorado parcialmente por un tiburón nos cómics. Jódese o coche, abre o capó e di, joder, piezas españolas ou algo así, sabes? E ten que ir andando hasta a porta do sitio onde está Carlos Areses preso. Eu acordame dun cómic no que o coche deixaba tirado no deserto, entonces el empuxaba o coche hasta o final do deserto e ao final era como, pero espera, por que he movido el coche? Igual estou fundindo cun de Super López, pero había algo como de, pero yo por que he movido el coche hasta aquí en vez de venir yo a caminar? Sí, o do deserto era moi mítico, e aparte desto faime gracia, non? Porque, a ver, está claro que Vázquez era para facer rico un psicólogo, non? Un señor cunha mente complicada. É increíble que facendo cómics para nenos se deixe entrever tanto canto se odiaba a sí mesmo, non? É unha cousa moi curiosa. Faime gracia, non? Que, claro, a xente que lía eses cómics de Anacleto no deserto, que Anacleto sempre estaba só no deserto, non sei que, sempre decían, joder, increíble como o subconsciente de Vázquez se meteu aquí, como el se ve só enfrontándose a isto como un pringao, non sei que. Cando lle preguntaban a Vázquez polo a simboloxía que tiña para el o deserto, el contestaba, no, si eu é porque non quero debuxar fondos. Así acabou antes. Sí, puto amo. Bueno, eu pola miña parte, a verdade é que pouco máis teño que dicir da peli de Anacleto. A mí gustoume moito e volvendo a ver para este podcast, seguime parecendo unha peli divertidísima. Tédela gratis en R Televisión Española online. Ah, sí, eu descubrí outro día isto. Eu non sabía que en RTV había pelis para ver. Eu só sabía, Sí, pero eu vi delas, Ok, pois aí queda a recomendación, un completiño de este mítico autor de TVO español, aquí o Vázquez, o seu biopic e máis Anacleto, e facemos un pequeno descansiño aquí na Caixa Negra Nostromo e de seguida volvemos. E xa estamos de volta aquí, os tres de sempre, na Caixa Negra da Nostromo, e aproveito para comentaros que nos tendes en YouTube, nos tendes en iVox e nos tendes en Spotify. E cando averigüemos como se fai... En Bizum. Tamén en Bizum, nos tedes en Bizum. estamos en Bizum, en Grindr... Cando Caimán, para que... E cando entendamos Blue Sky tamén. Estamos na M. Non estamos en TikTok porque somos demasiado vellos e non sabemos como funcionan. Porque senón tamén... É que teñen un pulpiño na entrada, e tes que ser así de novo para entrar, non? Como nas atraccións de... No, pero iba a dicir que en canto averiguamos como se fai, queremos estar en Apple Podcast tamén, pero aínda non o averiguamos. Eu teño un Apple, pero aínda non sei como se fai. Eu chamei e dixen, señor Apple, engádanos aí o directorio de podcast, pero bueno, a todo agora... Eu teño unha mazaira na casa e non...
Peguei un ñasco a 3 a ver se a cobertura ampliábase, pero non. Bueno, estábamos a falar de TVOs, referidos a ese cómic europeo para nenos de debuxo sinxelo. E vamos agora, me encanta má expresión esta de o elefante na habitación. Vamos co elefante na habitación, que é Mortadelo e Filemón, non? Que son os máis famosos, o máis famoso exemplo de liña clara en español. Estes dous axentes da TIA, de técnicos de investigación aeroterráquea, que eso evidentemente fai coña do que é a CIA, pero sí que tiña un significado. É un cómic que empezou sendo unha parodia como de Sherlock Holmes e acabou sendo unha especie de parodia de, non sei se de James Bond, eu creo que máis ben unha especie de... máis ben, porque é un sí, equipo, eso que iba a decir eu, máis ben Misión Imposible, Superaxente 86, un rollo así. Eu creo que a gran referencia é Super 186. Eu creo que tamén, porque tamén teñen este rollo dos zapatófonos. O teléfono nos zapatos, eso, sí. Eso mesmo. Entón vamos a falar de das películas das tres. Eu creo que antes de falar das tres películas é importante que contextualicemos quen fixo estas cousas. Vale, moi ben. Porque se entende, antes de entender que, o sea, antes de ver a película, é importante saber que detrás da película está Javier Fesser e diredes, quen é este Gicho? Este Gicho, a primeira película que fixo foi El Milagro de Petinto, que se non a vistedes, non a vexades. Eu non a vin. Non me mola. Hai moita xente que é super fan del Milagro de Petinto. Eu son ten un super fandom increíble, El Milagro de Petinto. Ten un seguimento, o sea, unha peli de culto. É unha peli de culto do cinema español que non entendo. Por que peli de culto? Con diferencia, a peli que máis veces me recomendaron. E teme unha pinta tan mala e gústame tan pouco todo o que fixo Javier Fesser que non me apetece vela. Igual ao final vexoa é a miña peli favorita e teño que volver a pedir perdón. Non sei eu vina varias veces e teño que reconocer que en El Milagro de Petinto notase que o tipo quería facer Mortadelo e Filemón. Me explico. É un mundo satírico español no que no contexto funcionan as reglas do cómic. Tipo, danche unha hostia, sales voando, atravesas un cartel e queda a túa figura dibuixada, bombona de butano marca Hazme, cousas así. Pero o guión, mal. A min aburriu unha película, pero o tipo creceu no Hollywood español e agora conocémolo por haber feito Campeones ou Campeonest, que é a seguinte. Vos credes que ser o irmando de Goma Espuma o mellor aí axudou algo? Axuda. Eu non sei, tampouco quero dicir, a ver, a moita xente lle mola, non vamos dicir que, quero dicir, é un director competente, simplemente non temos moito tal. De todos xeitos, que apellidarse Fesser é como apellidarse Baltar en Ourense. Bardem, aquí no outro apellido así. No, pero de todos xeitos o que se iba a comentar é que Fesser só é director da primeira. Da primeira? Sí, solamente da Visible. Da Visible, das outras dúas. Ríome cando digo dúas, porque seguramente moitos estedes preguntando cal é a terceira. E aí o desvelarei no seu momento. Bueno, ahora podemos ir con Mortadelo e Filemón. Vamos con la gran abertura de Mortadelo e Filemón. Ano 2003, dirixida por Javier Fesser e protagonizada por Pepe Villuela, que pois que non o coñezades, mítico humorista de clown dos 90, e nos 2000 o da tenda de Aida, non? É o humorista que facía chistes con unha silla plegable ou con unha escalera plegable e se metía polo medio. A ver, a min pareceme que un tío que ten muitísima vis cómica, que dicir que o problema da película non é el. No, que va. No, ainda non chegamos ao problema da película, estamos falando do casting. Sí. Teño unha dúbida existencial que levo pensando desde que empezamos a falar da película, pero non estou nada claro, non quero meter a pata. Salía no anuncio de Atún Tum Tum ou estou inventando eu?
Ostras, Non era o sei médico o daquele nome. anuncio. non me acordo diso, tío. Non me acordo Joder, disto. un mítico anuncio de, No, de calvo, do anuncio atún. acórdome, quero dicir, da existencia do anuncio acórdome, pero do Claro, casting do anuncio. que dio tipo, atún, tun, tun, se puede, doctor? Atún, tun, tun. ¿Se puede, doctor? Confirmo, Pepe Villuela. Villuela. Pois Pepe Villuela, que xa era famoso antes da película, por Aida e por... bueno, Aida no 2003, non sei cando empeza Aida, Creo. igual é anterior a peli, Sí. pero xa era famoso por humorista televisivo e cousas así. O que non era famoso era Benito Pocino, Que pasou a tampouco ser famoso. é posible que, deixando a un lado as súas dotes como actor, é posible que físicamente sexa o mellor casting da historia. Sí. No, e tamén teño outro dato. É a primeira vez que no cine español un actor interpreta o personaxe na película seria e na película porno. Esa, a película porno é a terceira película de Mortadelo. Non, aí entonces hai unha cuarta. No. Non hai Bueno, unha cuarta, porque hai unha de animación. Pero bueno, non, continúa. pero de animación Que non. tamén é de FSER, por certo. Benito Pocino, bueno, para os que vexan en YouTube poremos unha foto aquí, senón eu invito vos a que o busquedes, Mortadelo na vida real, é bastante espectacular, non? O tipo chamabanlle Mortadelo, os colegas. Home, non me extraña, tío, é que bastante increíble. Aínda este señor, ligo un pouco del de cara a este podcast, e polo visto saiu de extra en varias pelis, pero nunca así nun papel con texto nin nada, non? Era máis ben como figurante e tal. Despois desto, algo máis fixo, eso que comentaches ti, pero tampouco moito máis. Non saliu unha segunda. Non saliu unha segunda porque, claro, dixeronlle, oiche, vamos a facer Mortadelo e Filemón 2. E o tipo dixo, bueno, pagaime máis, porque facer Mortadelo... A ver onde encontrades... Dúas veces máis, porque é a segunda. Dúas veces. A ver onde encontrades outro tipo que sexa igual que Mortadelo. E dixeronlle, tranquilo, aunque non o encontremos, non che vamos pagar máis. Tranquilo, vamos chamar a Buenafuente a ver se ten así algún extra no seu programa que nos poida valer. Porque naquela época estaba moi de moda, se vos acordades, o nen de Casteldefels. Sí, pero estades vos adelantando. Eso é da segunda peli. Rebobinemos a Mortadelo. Quería falar un detalle de Benito Pocino. As súas dotes interpretativas non iban moi alá, ata o punto de que hai varias partes da película nas que houbo que doblalo. Pero doblar o son ou poñer outro tipo a facer del? Poñer outro tipo a facer del co son. O sea, quero dicir, solamente de palabra. Este dato é de Wikipedia, así que o crea quen o queira, pero sei que sai acreditado como que fixo ese traballo de voz Carlos Latre, experto en poñer voces, non experto en imitar. Cuidado aí, hai que dicir que eu vin a peli e non me decatei, así que se fixo el ben feito. Sí que lle poñen unha voz moi rara a Mortadelo. Sí que lle poñen unha voz moi de o que te imaginarías o que sería un cómic. Cando o resto falan normal, Mortadelo ten unha voz moi aguda e chunga. Vamos falar un pouco de que vai a película. Esta película é unha adaptación bastante libre da historia de El sulfato atómico, que é, digamos, eu penso que hai un pouco de consenso de que é a mellor historieta de Mortadelo e Filemón, non? Sempre que se fai o primeiro videoxogo é do sulfato atómico, sempre que se fala de Mortadelo e Filemón, o sulfato atómico se pon de exemplo como o mellor álbum. É unha aventura gráfica aínda moi recomendable para unha tarde chorras hoxe en día, Te digo porque eu xoguei este ano aínda Aventura Gráfica e Mortadelo e Filemón. A min non me gusta a del sulfato atómico. Hai outras, pero a min personalmente non me... Eu as outras non as xoguei. Teño aí en Steam pendientes, non é coña, teño en Steam. Teño toda a colección de Mortadelo en Steam. Irlle dando clips a cousas na pantalla non me...
Pois aí parece que E ademais era como que tiña moi poucas frases e eu de neno intentando pasar o xogo martillándome na cabeza o non seas máis tuerzo, que se non o escoitas 4000 veces no xogo Ten un puzzle que eu creo que, porque a solución sempre cambiaba, pero eu creo que era imposible fallalo, que é o de facerlle o puente a un coche para ir hasta a capital de Tirania. Entonces, ti vas, colles un cable, vas tirando a outros, pum, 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 e eu sempre os digo, creo que era imposible fallar porque en algún momento ibas a acertar co cable bo. Pero cando lle dabas o que non era, Mortadelo dicía, menos mal que non hemos salido volando, menos mal que non hemos salido volando. E escoitábalo certo en 20 veces. Ahora, é un xogo que non xoguei este ano, igual era o efecto nostalgia, pero a mí gustou, me dixen, jolín. O sea, é un xogo que tens que xogar sin sonido. No, hombre, non porque non te gracia enteras de nada A ver, se liches o non... cómic, tes moitos dos puzzles resoltos, o que tamén mola moito. Pois ser. Porque hai moitos puzzles sacados do cómic. Pois o que dicíamos é unha adaptación del sulfato atómico. O que pasa que ali onde el sulfato atómico vai de que Bacterio, o mítico científico que lle sae todo mal, pois inventa un sulfato precisamente para matar os bechos no campo, e o que fai é que os bechos sexan xigantescos, non? Entón iso é roubado pois por unha dictadura do país de Tirania. Aquí hai un invento que se chama o DDT, que pese o seu nome non ten nada que ver cos bichos, son as siglas do desmoralizador de tropas, que a primeira vez na historia saelle ben a Bacterio, fai o que el pretende. Isto é roubado. E pon de bajona. O DDT dacha bajona e te retiras. Isto é roubado por o dictador de Tirania e hai que ir ali a... Que se parece casualmente a cierto señor bajito de Ferrol. É verdade, o da peli, non o do cómic. Sí, o da película é tan española a película que dixeron vamos a facer aquí un señor Franco que non sea sutil, que sea directo. Que seguramente sexa o máis gracioso da peli, tamén direi. O dictador de... Que conste que a min gustoume a capacidade que tuveron de ir metendo cousas dos outros cómics. Nun momento dado aparece rompetechos, espetan algo contra unha parede e ves todo o ruo de 13 del percebe, que son así puntuales, pero fíxome gracia. A min fíxome gracia, pero teño un problema co de rompetechos, que é que non vexo que necesidade había de facernos odiar o personaxe, non? Porque rompetechos é un facha. Sí, porque se convirten a rompetechos en franquista. Convirten a rompetechos nun facha, a min o de ver a rompetechos facendo o saludo fascista é que non sei a que ven, é que non había ninguna necesidade, non sei porque... Non sei, a min eso... A ver, non é que me fastidie, pero, joder... A ver, sinceramente, a mí a película pareceme bueno, non me gusta, creo que fracasa do que Di que é unha merda, Fuco, bótalle huevos. No, porque agora vou facer un comentario contextualizante. A ver, eu creo que esta película fracasou porque non fixo o que fixo Anacleto, que foi en plan, non adaptar o cómic, senón facer unha versión nova. Eu creo que aí Mortadelo tenía moito campo. Pero tamén digo unha cousa, a película pode non gustarme, pero é 1000 veces máis digna que aquel outro experimento na mesma época que foi a teleserie del Botones Sacarino. Entón, como había eso para comparar, pois ata salía ganando a película, sendo unha película mala. O sea, eu recordo que tuveron, o sea, a min gustárame no seu momento, pero claro, era un Paco, eu era un Paco de 13 anos, me entendes? Se poño agora digo, que mierda estou vendo. El Botones Sacarino non te pudo gustar, Corte, eu penso que te estás confundindo con outra serie. Creo que durou 3 capítulos. Non, estou falando da de Mortadelo. Ah, vale. Hostia, mira, pechamos o podcast, pechamos, non volvemos. As películas de Mortadelo gustoume, tío. Con 13 anos, pois dicías, joder, está guai, sabes? Ves os personaxes que che molaban, a historia é a que che gustaba e empeza e acaba. Non lle tampouco... Sí que ten varias cousas así que adapta e que diste, joder, non podo dicir que isto non sexa como no TVO, pero a min pásame que de algún xeito non me transmite o mesmo. Eu creo que ten moita teima este director coas cousas grotescas, ca suciedade, con cousas así, con sobrecargar. E o tipo quixo como levalo aí ao cine, non sei, non
non me funciona, tío, dame aspecto de tristeza. O sea, ese cuartel xeral da tía non me dá aspecto de jaja, que gracia porque son uns incompetentes. Non, dame pobres, que parvos son, sabes? Dame anta como pena, non sei de... É moi perigoso trasladar a linguaxe do cómic a linguaxe do cine. Pero hai películas que sin ser adaptacións de cine, por exemplo, de cómics, a mí hai unha película que me parece un auténtico cómic feito película, que é o Quinto Elemento. Evidentemente non lle vou pedir a Mortadelo de Filemón que sexa o Quinto Elemento, pero sí que creo que é a proba de que se pode utilizar linguaxe de cómic en cine e facer un produto digno. É algo que en Mortadelo de Filemón non foron capaces de facer. Perdeuse algo polo camiño. A ver, en Mortadelo y Filemón la película está o chiste de iréis en avión. No, iréis en primera clase. E ves un autobús que parece de Monbús destartalado que pon primera clase. A ver, eso es humor de Mortadelo. Sí, pero en Mortadelo sería moito máis gracioso. Aí do outro día estaba, non me acordo cal foi, que dicía, iréis en un avión, como yo dicía, de reacción, non, pero dicía plan como que iba de reacción a chorro ou algo así, eres, ¡guau! Un ultraligero moderno, tal, non sei que, e iban os tipos nas salas do avión soplando para que o avión se movera, sabes? Eso é Mortadelo, tío. Sí, eu acordome moito dunha de así de Mortadelo, que era rollo de esta misión é secreta, así que imos vos mandar ata Estados Unidos, ou non me acordo onde era, va a desir por debaixo do océano para que non vos detecten, en plan de que vamos ir nun submarino nuclear. Non, que eso é moi tal, non temos tanto orzamento. E di, bueno, submarino diésel nun batiscafo, non sei que, e van a pé por debaixo cunha bomba con traxe de cesto. E o concepto de ir a pé por debaixo da auga a Estados Unidos pareceme espectacular. E ademais hai outro rollo que dos cómics de Mortadelo que creo que incluso na película explotaron un pouco, que Mortadelo e Filemón as súas aventuras, e de que sean profesionais, a súa relación profesional moitas veces van ao ámbito personal, van de vacacións, son tipo epiblas, falan todos xuntos, sabes, van de vacacións xuntos, conoce os pais de Mortadelo, pailes putadas, e de feito é gracioso porque pasalle como os Simpson, que o Mortadelo e Filemón, igual que os Simpson, non teñen un canon propio de verdade. Os eventos que se contan como de trasfondo cambian de época a época sin que pase nada, sabes? Nun capítulo os seus pais eran agricultores, no outro eran millonarios, no outro... E non pasa nada, son esos rollos así, como un trasfondo fluido e de mezclar moito aventuras persoais con aventuras profesionais que lle daban así un toque a Mortadelo. Podemos falar do raro que se manteña o personaxe de Ofelia? Vale, de feito eu quería falar de Ofelia. Atacando que se manteña na película, dis, ou nos cómics, porque non sei nos últimos cómics... O concepto Ofelia ahora dá moito cringe, como lle dirían agora. Pero eu non sei se nos últimos cómics de Ibáñez porque eu Mortadelo e Filemón non lin dos últimos anos, solamente lin o de Kim Jong-un, o da cumbre de Trump e Kim Jong-un, que se non sacar Fai 4 ou 5, pero non, sabes, non lin moitos últimos 15 anos, digamos, como para saber se os personaxes seguían sendo os mesmos, se mantiña un tipo de discursos, non sei. Ofelia para min é un personaxe moi dos anos 70, 80, 90. Non sei se chegou aos últimos álbuns xa. Se alguén o sabe, comentádelo aí nos comentarios. É que como coller a Moni Penny de James Bond e dicir, vamos a poñer unha señora gorda que vos riades. E nos olvidamos de Ofelia no programa Gordos, que vos riades dela porque é gorda e dá hostias. E despois, para humillarla máis, puxeron a señorita Irma, que era la cachonda, Mortadelo estaba enamorado dela, entón había un triángulo amoroso de Ofelia detrás de Mortadelo detrás de Irma e ela pasando de todo. Irma, que é un debuxo bastante amorfo, hai que dicir, o cal di moito non do canon de beleza daquela época. Pero volvendo á peli, e xa que mencionades a Ofelia, que me dicides da Ofelia galega desta peli? Non me acordaba que era galega. Non teño ningún problema con que Ofelia sexa galega, porque non fan ningunha coña con eso, simplemente é galega xa está, pero nalgún cómic tendes recordo de que fora galega, ou de que dixera algo con acento galego ou algo así? A mí, todo o contrario, porque eu teño recordo de dicir cousas como
debía dar yo a ti non sei que, cousa así que un galego nunca diría iso. Na miña cabeza Ofelia era andaluza. A min Bueno, tamén por ese tipo de detalles da fala, non? De que bocata ademais chorizos en dicilo de cousas Mortadelo e así. Filemón son uns cómics, bueno, son uns tebeos que realmente son moi, non se vexe ninguna expresión despectiva nesto, pero é un produto moi charnego, no sentido de que é un produto moi da Cataluña, da pos primeira gran vaga migratoria interna española, digamos esa Cataluña mestiza, de fillos de extremeños, andaluces, porque eu sempre supuxen que as aventuras de Mortadelo e Filemón eran en Barcelona, por unha primeira cuestión, hai Porto. Sei que é a mítica cidade que non ten nome, pero non é Madrid porque ten Porto, No, basicamente. pero sí que é Barcelona. Bueno, eu sí que penso que é Barcelona porque hai moitas historias na que falan do pez gordo que ven de Madrid. Mira, ibades vos a rir, porque eu pensei que a actriz que facía de Ofelia, pois collera unha actriz e dixeran, mira, imita el acento gallego mal, por favor. Pero no. Según Wikipedia, Berta Ojea es una señora de La Coruña. Pero que isto sempre nos pasa aos galegos. Eu teño a teoría de que os galegos non sabemos poñer acento galego. Ou o temos ou non o temos. E se non o tes ou tes pouco, non podes poñer máis, porque non che sae. Porque o mesmo lle pasa a Robert Bodegas. Que Robert Bodegas quere facer máis acento galego en Cuerpos Especiales e non lle sae. Como carallo. E máis non lle facía falta, Robert, que és de Carballo, xa tiñas da Bondo, non tiñas que forzalo. Pero hai unha cousa con Galicia e Ibáñez en moitos dos cómics que sí que ten referencias cando quere falar de algo así como moi ignoto, moi lonxe. Lugo, moitas veces fala especificamente de Lugo. Ten falado de, pois, non sei que, la embajada de Lugo, por exemplo, como se fora outro país. Hai un cómic de Mortadelo e Filemón que teñen que entregarlle ao cuñado do súper unha chave a Lugo, pero van hasta Nebraska e recorren todo o mundo antes de chegar a Lugo. O sketch Lugo, no mundo de Ibáñez é Lugo. O sketch de me llamo Aligei e vengo de Lugo, mirad esto. Pois non estaría nada, Hai unha, non sei en que cómic é, que hai un sitio no que din, e hai moita cola, hai moita cola, vamos ao final, e chegan ao final, e ao final da cola hai un cartel que pon Orense, non? E eso é, creo que en su vida privada, porque ainda estive lendo fai pouquiño. Ou nun dos aniversario de Mortadelo, no 35 ou no 50. Podemos volver á película. Sí, tes razón. Unha última cousa, que sabemos moito o lore de Mortadelo. Unha última cousa para rematar de falar desta peli, que é que esta peli, Mortadelo e Filemón, ten moito éxito en toda Europa. O que pasa que no resto de Europa pois comercializouse con nomes distintos e tal. Entón, esta peli tamén se levou ao resto de Europa. En Alemanha, que é un sitio onde queren especialmente a Mortadelo e Filemón, que ten moito éxito, a peli non gustou moito, pero sí que gustou en Italia. E vos vou ler unha crítica que atopei dunha crítica de cine italiano da época. Perdón. Chámase Alessandra Montesanto e di que Mortadelo e Filemón é unha largometraxe marcada por un ritmo frenético, chistes hilarantes e gags continuos que está ao alcance dos espectadores máis novos, máis a vez conta cunha trama non carente de sátira política e con guiños a Woody Allen. Alexandra, pasa el porro que huele a uña quemada. Alexandra, porrazo que te fumaches. Esta señora confundiu a rompetechos con Woody Allen. Hostia, Woody Allen facha aí, non de... Pregunta moi seria. ¿Es rompetechos nuestro Woody Allen? Hostia, que porrazo. Eu quero mesmo que ela, espectacular. Alessandra, que? Alessandra, pasa o peta que... A saber que che pasa a ti se che poñen unha adaptación dun cómic italiano. Sí, de Lupo Alberto. Saltamos 5 anos. Ano 2008, seguimos con Mortadelo e Filemón porque temos Mortadelo e Filemón Misión Salvar la Tierra, dirixida... Donde xa cambian a Mortadelo. Onde xa cambian a Mortadelo porque Benito Pocino pediu moita pasta, Pepe Villuela mantense e o director cambia, pasa a ser Miguel Bardem. Da familia dos Bardem.
Supoño, a verdade é que non estou moi seguro, que o tipo, polo visto, relata que lles levou tanto tempo, 5 anos desde a primeira a segunda, porque foi terrorífica a produción desta peli, e polo visto deixase ver na peli, porque non coñezo ninguén que lle mole esta peli. Esta película non... Eu non a vin, teño que recoñecelo. Esta creo que xa tampouco a vin, pero xa non a vin porque xa non me gustaba a primeira, entonces xa non lle din oportunidade. Eu vin algúns clips para preparar este podcast, pero bueno, non teño boas referencias. Se lo resumo así nomás, non resumiu Mortadelo e Filemón 2. Podo resumirvos o argumento, non? Que é que é unha adaptación libre de El caso del bacalao. El caso del bacalao de Mortadelo e Filemón vai da mafia que se pon a regalar bacalao porque logo ten a intención de atentar contra o suministro de auga cando todo o mundo teña moita sede e vendelos eles máis cara. Planazo. Planazo. Entón aquí pasa algo semellante. Hai como non hai nada co bacalao, pero sí que hai un grupo terrorista que quere facerse cun aparato do profesor Bacterio. O profesor Bacterio inventa un aparato para acabar coa sequía, e o que consigue é que a auga desapareza. Entón os terroristas queren roubar ese aparello, pero o Bacterio estou aí en serio, utiliza unha máquina do tempo para coller cachos dese aparello e agochalos en distintas épocas temporais entón para que non atope os terroristas. Entón Mortadelo e Filemón teñen que ir a recuperar como unha carreira a través do tempo por diferentes épocas históricas. Por que esta película sona máis a unha aventura gráfica? Pois é verdade. É verdade, pega aquí de... Coste que colle algunhas das... Esas ideas eu creo que saca de varios os cómics. Quero dicir, o problema, máis unha vez, eu creo que non está tanto na historia en sí, que ao final é unha adaptación dun TVO, como en como se fai, en como se roda, e en que se conta. Eu non sei se vistes de Mortadelo, se listes el quinto centenario, que é o que fixo cando foron 500 anos o descubrimento de América, no. Que un TVO divertidísimo, no que Colón e Felipe González, Alfonso Guerra é o seu segundo, e todos son referencias á política española do ano 92. Pois aí son enviados ao pasado por error Mortadelo e Filemón, e o Super e o Bacterio pasan desde o presente todo o TVO enviando cousas ao pasado a ver se son capaces de intercambialas por Mortadelo e Filemón para que volvan con resultados catastróficos, porque sempre que mandan algo ao pasado interfire na historia de Mortadelo e Filemón e fagan unha liada. Sona el sonido del trueno. Sí, pero moito máis divertido que o sonido del trueno. A mí o que me fai gracia dese que fala Foucault é que Colón é Felipe González, non? É Felipe González, e o xefe de Cuba, cando descubren Cuba, é Fidel. Non somos un podcast de cómics, volvamos ás películas. Bueno, desta peli realmente non hai moito máis que dicir. O único é o Benito Pocino sustituído polo nen de Castefa, que era por Eduardo Soto, que era un mítico, bueno, pois personaxe do show de Buenafuente, que estaba moi de moda no ano 2008. Estaba petando. E pouco máis... Para que vos poñáis en perspectiva, jóvenes e jóvenas, do que petaba en España en 2008, recordadvos que naquela ano por aí foi a Eurovisión o Chiquilicuatre, quero dicir, ese era o estadio mental da época. E vamos a pechar este bloque de Mortadelo e Filemón ca mellor película da triloxía, da que xa, como xa avanzou a corte do director, no ano 2016 Benito Pocino regresa ao papel de Mortadelo en El sulfato anatómico. Dirixe Torbe, verdad? Dime que isto dirixe Torbe. Non dirixe Torbe, pero quen fai de Filemón? A de produtor. A min dirixe, pero produce. A min gustaríame que me dixerades quen pensades que fai de Filemón, que tamén é famoso. Tamén sale un famoso facendo de Filemón. É que fixo porno, Poli Díaz. Por aí van os tiros, pero non é Poli Díaz. Di alguén aí, corte, algún tróspido destes. Estaba pensando no tipo que partiu o novio en cachos. Joder, non, tío, que todo 2016 a peli, non? Todo caso o pai, non? É
É o único español que se me vai a cabeza. Pois non, o papel de Filemón é gloriosamente interpretado por El Dioni, unha persoa que se No. fixo famosa No, por bueno. roubar un furgón. Bueno, No. el Dioni non está á altura de Daniel Sancho como concepto. Por favor, espero que me salga nada porno para ver se me aparece el Dioni vestido de Filemón. Pon navegación privada, Fuku, para que non che queden as cookies de... Vai no buscar a biblioteca, Fuku. Dios, pero isto é terrorífico. No, é arte e ensayo, te jode. Podes... Ahora, direivos unha cousa, a caracterización de Filemón cos dous pelos está moito máis lograda que a película con Pepe Villuela. É o papel feminino interpretado por Amarna Miller. Non tuve huevos a ver a peli, así vos lo digo. Marna Miller sale nesta película. Sale nesa peli. Non Convencerona. non me vou de Convencerona. limpiño nin de Dios. nada, sí, pero non vin esta peli. Dime que por favor que a Marna Miller se retirou despois desta película. Se retirouse o psiquiátrico, presumiblemente. Isto é Que todo. eu teño que comer, pero Vamos a pasar xa do tema. Con esta vamos a deixar aquí en álgido o tema de Mortadelo e Filemón. Pero continuamos. Pero fai de Ofelia. Non sei de que fai. Non sei. A Marna Miller fai de Ofelia. Ou como é o tema, porque non a vexo moi. Hostia, tiñamos que facer aquí un casting agora dunha versión porno aí de Mortadelo aí guapa Poñendo a Marna Miller poñendo acento galego. con Arturo Pérez Reverte as Doctor Bacterio. Ai, hemos venido a puto defender España. Pasamos á seguinte película, por favor. Vamos a falar agora dunha peli. Seguimos no universo Bruguera, pero xa no tardío. Isto é algo máis moderniño. E vamos a falar aquí, bueno, corte, contanos ti de que vamos a falar. Bueno, parece que hoxe estou falando da xente que odio do cine español, pero que me gusta unha película que fixeron. E se odio moito a Santiago Segura, hai alguén ao que odio máis, que é Dani Rovira. E Dani Rovira puxeronlle un bigote. A Dani Rovira puxeronlle un bigote e puxeron a facer de Super López. E sospechosamente foi moi bon Super López. E a película resultoume moi divertida. Todo o mundo sabe de que vai Super López, non? É como Superman, pero está o Superman comunista no que Superman se equivoca e cae en Estados Unidos e implanta el comunismo. Está o Superman que cae en Estados Unidos e defende a forma de vida americana. E está Super López que cae nas aforas de Barcelona. Non sei se dicen en que caserío cae, Como se chama a aldea de Guardiola? San Pedó. pero San Boi, como... poñamos que cae en San Boi e os pais atópano e a escena de atopamos a Super López é un bebé pero que xa trae o bigote posto. A ver, a película non me acordo moi ben como pon eso, pero no cómic no que Super López marcha para a Terra, no origen de Super López, non me acordo como se chama, el marcha para a Terra porque un puto desastre con patas, que seu pai é científico como era o de Superman, e el un día métese na cápsula de escape, activa e pírase do planeta. Entón hai unha escena na que os pais están chorando, en plan, unha viñeta, e dille, tranquilo, e que nos deben 1000 anos, construiremos unha nave para ir buscalo e recuperalo. E di o pai, no, si yo lloro por los pobres terrícolas que lo recojan. A trama é que no Krypton de Super López hai unha especie de o pai e a filla que son moi malos e moi capitalistas e manda a filla á Terra en plan, mira, tens que acabar con Super López. Non me acordo moi ben en que se basaba, pero bueno, total, que Super López cae, o crían dous españoles en Cataluña e se vai para Barcelona a vivir, ten unha novia e o tema de Super López que me fai moita gracia é que os seus poderes se intensifican canto máis o insultas, canto máis o degradas e canto máis lle dis que eres un inútil, o tipo vense arriba e salen as cousas ben. Se o aplaudes
E o Felicitas se le va a la mierda todo. Unha bonita metáfora do clima laboral español. Como aumentar a produtividade? Baixando horas? No, insultando moito. Non é como moi novo Dani Rovira para facer de Super López. Eu sempre o vin como un señor. Non sei, Super López. sí. Super López ten unha evolución cronolóxica, o sea, el embellece nos cómics. De feito, Han retirou o ano pasado, fai dous, e o último cómic que sacou, Sueños Frikis, que por certo é unha referencia a algo que imos falar no próximo programa, a Juan López, bueno, a Super López xa lle empeza a pintar o pelo así pola sien e tal, canoso, que era algo que non tiña nos primeiros cómics. Aí gustoume moito porque é como unha evolución de, pois, mira, o meu personaxe embellece. Evidentemente, un ritmo moito máis lento que os lectores, porque o Super López ten case 50 anos, o cómic, pero pasa o tempo por ele. Entonces eu supoño que non, que nas súas primeiras aventuras Super López, o que pasa é que leva bigote e o bigote fai que parezas moito máis vello do que eres. Pero eu entendo que Super López nas primeiras aventuras ten pouco máis de 30 anos, Bueno, total. Temos un dato interesante que é que Alexandra Jiménez está no multiverso das adaptacións de cómics que non dixemos antes, pero tamén salen Anacleto, Agente Secreto. Ana Jiménez é a Samuel L. Jackson dos cómics españois. Ollo aí, que aparecerá noutra peli de superheróis ou de adaptación de TVOs, e será a que una todas as demais e sexa un multiverso. A verdad que un multiverso de Mortadelo, Anacleto, Super López, Zipizape molaría a saco. O universo, Hostia, o Brugueraverso ou algo así. Sí. Bruguera Cinematic Universe, non? Home, podelle botar a culpa ao Dr. Bacterio. Pero, Paco, falaches moito desta película e ainda non dixeches o mellor chiste. Cal. Porque recorda quen é Jaime nesta película. A ver, sorpréndeme. É Julián López ou o de La Hora Charante. Non se chama Julián López, sí. Non sei como se chama. Joder, quedou fatal, pero creo que é Julián López. A ver, vou asegurar. Chamemos de Julián López, total. Sabedes que nos escucha. a quen me deu moito sempre o rollo de Jaime? O tipo este de Cámara Café. Sí que se parece, o que estaba con Arturo Valls en Cámara Café. Ese, que non me sabe agora o nome. Pois sí, Julián López e Jaime en Super López. Jaime, para que leo os cómics, é un personaxe que cambia moito, porque nos primeiros TVOs é un compañeiro de traballo envidioso, chivato, asqueroso, que iba sempre contra Juan, e co tempo fixos amigo del. É certo que amigos con roces, porque implícita ou explícitamente sempre che deixan ver que hai un triángulo amoroso, porque a Jaime lle gusta Luisa, que é a moza de Super López. Luisa Lanas. Nun dos TVOs decláraselle abertamente, no TVO dos petisos carambanales, que, por certo, un elige tu propia aventura en TVO, genial. Pois, nesta relación que teñen, Jaime sempre se portou no sentido como un pouco cabronazo, ya que despois, como digo, evoluciona ata ser un bo amigo de Juan. E, na película, decidiron manterse pola versión cabronaza de Jaime, polo Jaime dos primeiros TVOs. Entonces, ten unha relación así, bastante de envidia contra López, intenta impresionar a Luisa fastidiando a López, é así, o mítico rival amoroso chinchón. Pero ten unha serie de escenas de secundario gracioso que para min hai unha que é especialmente chamativa, porque é unha adaptación de Super López, un TVO infantil, no que el di que el está contando a un compañero de oficina como trucos que utiliza para non correrse demasiado pronto cando está fodendo. Entonces ti que pensan cousas random, tipo uns pantalóns tendidos a secar, un pastel ou algo así, e xa o último, cando non dá aguantado, é pensar na súa tía na verbena, que é unha cousa que lle pon a mente en blanco, polo que a súa tía maior bailando na verbena. E hai varias escenas da película na que ele están interrogando, non sei que tal, e para poñer como o seu superpoder mental de quedar con a mente en blanco, imagínanse a súa tía bailando na verbena. É como un chiste recurrente da película, que xa che digo que eu pareceu como un chiste moi verde para Super López. É un chiste moi verde, o sea, creo que é un chiste concepto español, porque eu cando saquei o carné de conducir tuve un monitor de autoescuela bastante que vai vir curioso. agora, Paco? Que vai vir agora? Un monitor de autoescuela bastante curioso, e das cousas que me decía é que el para tardar en correrse pesaba en Chiquito de la Calzada. Sí, que falabas con tu profesor de autoescola.
Pa tardar ou pa apurar? Eso... No, para tardar. Para aguantar moito pensaba en Chiquito de la Calzada. Joder, macho. O señor ese, cantas prácticas fixeches? Deixadnos Porque nos está tos comentarios huevos de ti. en que pensades para aguantar máis. Madre mía. Todo coñas desto, pero non dixemos de que vai a peli, eu creo. Vai Super Vai, López. Sí, pero que Super chega... López chega a terra, ven unha malévola capitalista detrás a matar a Super López, e Super López deféndese a base de que o insulten, que é o que lle dá máis superpoderes. Que tal de efectos esto? Porque, joder, ao final Super López de coña, pero é un superherói. Ten que voar, ten que pegar hostias, non? Eu recordo bastante visible dentro do que é unha peli española. Sí, sabedes o problema que lle vexo este Super López? Dani Rovira, pero non porque o faga especialmente mal, sino porque acaba sendo unha película que en vez de ser de Super López é do mítico personaxe random de Dani Rovira e todo me sale mal, pero al final conquisto a la chica e todo me sale máis ou menos bien porque soy mago. É Dani Eso Rovira. Claro, eso non é exactamente Super López. De feito, eso non é Super López. No, Super De López... feito, Super López é un López tío non é inteligente incluso. No, pero quero dicir, un tío inteligente é capaz de discurrir, digo nos cómics, de discurrir, ten un toque maquiavélico, incluso un pouco cabrón, que non ten nada... Pero, quero decir, López nos cómics non é majo. López é vago, minte... Claro, por eso me refiro. En vez de ser unha adaptación de Super López, é como unha película para Dani Rovira, para o papel clásico de Dani Rovira, pero neste caso ten superpoderes. Para min ese é o gran problema con da película como adaptación. Sí, porque ao final sigue sendo o chico de 8 apellidos vascos, pero con superpoderes, básicamente. Mordeume Dani Rovira, un Dani Rovira radiactivo e adquirín os poderes de Dani Rovira. Bueno, rapaces, pois vamos a ter que facer outra pequena pausa aquí, porque é un aviso aquí a toda a tripulación da Nostromo. Facemos unha pequena pausa, habitualladevos ben, porque agora veñen curvas, que vamos falar de Asterix e Obelix á volta. Xa estamos de volta aquí na nave Nostromo para seguir falando de pelis sobre TVOs. Paso aquí a palabra a Fuco, que nos trae unha das baleas, non do TV europeo. De que nos vas falar, Fuco? Bueno, vou falar, digamos que se en algunha ocasión fortes ao Castro de Baroña, ao Castro de Santa Tegra, ou que queda estes sitios así de pequenos, se pensastes que era a aldea de Asterix, pois que se vades que tamén o pensei, e efectivamente hoxe imos falar de Asterix e Obelix, o clasiquísimo TVO francés, cómic francés de Goscinny. Eu de pequeno, cando enfocaban ca lupa e dicían na Galia, eu pensei que era Galicia e digo, joder, que mal dibuixan o mapa nestos cómics, joder. Bueno, pois de Goscinny e Uderzo, como se pronuncia, porque é verdad que o francés non é un idioma co que me debe dar moi ben. Pero, bueno, son, sin dúda, xunto a outro personaxe que despois falaremos, a gran contribución de Francia ao mundo do cómic e máis especificamente do cómic europeo. Son personaxes que acompañaron a moitas xeracións nas últimas décadas, que une a pais e fillos. Por exemplo, meu pai é un gran fan de Asterix e Obelix, Dibel, que con 60 e pico tacos, cada vez que sale os novos xa non lle gustan tanto, porque xa non son, xa morreron os autores orixinais, xa vai un salto de un baixón de calidade e tal, pero cata non fai moitos anos, cando ainda vivía Uderzo e el sacaba os cómics que guionizaba el, iba relixosamente a compralos en francés e a ler cada novo tomo. Meu pai, moi fan non é, pero no seu día a día fai un pouco cosplay do Obelix. Eso... Cómics que se editaron en galego, como os de Tintín tamén. Certo. Bueno, para que se alguén viviu noutro planeta dos últimos 50 a 60 anos e non sabe quen son Asterix e Obelix, son dous irreductibles galos que viven na última irreductible aldea da Galia, que non foi conquistada polos romanos no ano 50 a.C. aproximadamente, na época que ainda non é imperio, ainda é República Romana, pero bueno, o cómic non se anda con estes tejerillos, se fala do Imperio Romano e aparece Xulio César, que é o César, que é o emperador, ainda que non o chamen así, vamos. Nesta aldea gala, que é a única en toda a Galia, como dixen, que non foi conquistada,
resiste aínda e sempre ao invasor porque Panoramix, o seu druida, elabora unha poción máxica que ningunha outra aldea da Galia coñece, que ningún outro dos países conquistados por Imperio Romano coñecen, que lle dá unha superforza momentánea aos galos e son capaces de resistir os ataques dos romanos. Ademais, é moi gracioso porque é un cómic con moitísima violencia, pero nunca é violencia física chunga da que mata, vamos. Hai hostias como panes, pero son hostias ca man aberta, sabes? Das que non mancan. Deixan marca, Son, pero non matan. me llamaban Trinidad con romanos. Exactamente. Eu Son, creo que nunca, son un non pouco recorde, nunca morreu ninguén en Asterix, que eu recorde. son un pouco como as tartarugas ninja, que levan espadas, pero non as úsanas para cortar unha corda que lle caiga un saco enriba ao malo, non? Tipo, as balas solamente son para reventar neumáticos de coche. Non podes dispararlle un balazo a unha persoa. Pois isto é igual. Hai hostias como panes, pero ninguén sale ferido. Ou polo menos non demasiado ferido. Salvo os xabarís. Os xabarís sí que acaban feridos habitualmente. Hai un galo na aldea gala de Asterix, cuxo nome non conocemos, que non necesita tomar poción máxica. Este é Obélix, que é un señor así moi bonachón e moi grande, que caeu nunha marmita de poción máxica a neno, e desarrollou dúas cousas: superforza e adicción á poción máxica, porque ainda que non pode tomala, el sigue querendo tomala, e sempre se cabrea moitísimo porque non lle deixen probar a poción máxica. Eu máis que adicción penso que é un rollo de neno, de eu tamén quero, se todo o Eu mundo tamén toma. quero. É, Máis que edición, eu tamén quero. é un gag recorrente, se vos dades conta nos cómics de Asterix, que intente colarse entre o resto de galos para ver se cando reparten a poción lle cae el un pouco, pero Panoramix sempre lle di que no, Obélix, hai con un cucharón porque ti caíches na marmita cando eras pequeno, non podes tomala. Ben, este cómic xeneracional francés tardou moitos anos en ser adaptado ao cine, porque eu creo que hai adaptacións de debuxos animados moi anteriores, pero, por exemplo, a diferencia de Tintín, que depois falaremos, que sí que houve adaptacións moi temperás, das Asterix, eu creo... Porque eran como animación clásica, que realmente o que collían eran as viñetas e as traspasaban a movimento. Claro, pero non houve unha adaptación a imaxe real moi tardía. Eu non sei se é pola dificultade de produción, porque ao final é ainda que sea de coña, un peplum, entón sempre tira un pouquinho máis de cartos que se faça unha historia pois ambientada na actualidade ou que sexa. Polo que sexa, ata o ano 99, sendo nós xa nenos, pero temos memoria daquela época, vamos, non éramos moi pequenos, estrenouse en cines a primeira adaptación de Asterix e Obélix, que se non recordo mal chamase Asterix e Obélix contra César, Contra César. que supuxo un gran acerto de casting para min, porque a verdade é que a maior parte do casting non son actores que foran moi coñecidos en España, entón tampouco lle prestas moita atención, pero Obélix está especialmente ben collido porque por Obélix dixeron: a ver, que actor bonachón, torpón e adicto a algunha sustancia líquida temos en Francia máis conocido que ningún outro? E dixeron: Gerard Depardieu. Entón, quen vai ser Obélix? Pois vai ser Gerard Depardieu. E teño que dicir que para min é o maior acerto de casting da película, porque é Obélix o 300%. É máis Obélix que o puto Obélix dos cómics. Era eso ou engordar allí en Renault. E ademais, que fixeron para reforzar o tema de que tes a Gerard Depardieu? Pois que na película persiga a unha rapaza de 20 e poucos anos que é Letitia Casta, que é certo que interpreta a Falbalá, que o personaxe é o crush de Obélix nos cómics, é verdad, pero na película onde ves un Obélix madurito e unha Falbalá de 20 anos antes que falábamos de pederastia, é como moito máis creepy se cabe que nos Podemos cómics. cambiar o título ao programa, porque creo que... Esta película, basicamente, é unha adaptación de varios cómics tipo Asterix o Galo, o Adiviño e así de Asterix metidos nunha batidora e o que sale é esta peli. A adaptación visual, desde logo, é moi fiel ao estilo dos cómics, igual que pasa na de Mortadelo, hai escenas que parecen literalmente calcadas a posta en escena dunha viñeta convertida no que fan nun plano cinematográfico, para ben e para mal. Iso que significa? Que por unha parte hai caracterizacións que están moi ben logradas, o propio Obélix e Asterix e Rivalonxe están moi ben logrados, Vercingetorix o xefe da aldea, Panoramix o druida, incluso o bardo, a Suranceturix, que sempre me pareceu que era complicado pasar o odio que ese personaxe xera nos cómics, onde non o escoitas, cando se supón que é o seu gran problema e o mal que canta a película, pero é certo que na película puxeron unha Suranceturix tan enervante cando canta que entendes un poquinho porque nos cómics nunca lle permiten
cantar. Pero tamén ten a desvantaxe. Estamos no 99, non é unha película estadounidense, co cal de por sí naquela época, igual hoxe menos, a nivel de efectos especiais sempre vai cantar un pouco máis, e hoxe vela e unha película cuxa estética de TV envelleceu para mal. Moi Eu mal. ainda estaba revisionando outro día e a Aldea Gala, que cando vine neno coloume, en plan, hola, plató de Luar, plató de Land Rover, que está 100% pasando de aquí? acordo. Esa erva que parece o que lle pos o árbol de Nadal por embaixo para que non se lle vean aí as patiñas. Os putos Teletubbies en la Galia, básicamente. Entonces, a película en sí non está demasiado mal, xa digo que incluso os actores están ben logrados e os parecidos dos personaxes tamén. Fan aí os chistes con Edad de Pierdix, que a súa muller, que é a cachonda de la aldea que vai con ele, en plan, que ya non tienes 80 años. É dicir, hai chistes que sí que están directamente sacados dos cómics e non está mal. Pero eu creo que a película é un produto moi do seu tempo e que o cómic é inmortal, chega hoxe e tan impoluto como nos anos 60, pero a película xa non, porque é un soporte distinto. Non quero dicir que xa unha mala película, eu gustoume menos esta vez que cando vin de neno, teño que dicir, pero tampouco me pareceu un auténtico fracaso. Ten detalles moi guais, como por exemplo, que o malo de Roberto Benigni na época na que viña de petalo moitísimo con La vida es bella, e na época na que ainda non fixera Pinocho, entonces ainda en Occidente, Dios, en Estados Unidos e no Occidente Europeo, a xente que non coñecera a súa etapa de comedias chorras italianas ainda o tiñan por un actor cómico serio. Despois xa que non. Desta película solo recordo fortemente unha escena e é que Asterix e Obelix atópanse con César. Esa escena é moi César divertida. Esa escena é do mellor da película para min. E César dille: Asterix e Obelix. non, César. Eles, que No. El dilles, ese tipo de aí soname de algo. Quen será? E aí sacan, pero el non fala, el solamente mira para eles en plan, que queren estes galos? Non, e ponse de perfil e eles sacan a moeda. Porque eles dille, a ver, move un poquinho máis a cara, tal, a ver, tal, non sei que, e cando comparan. Esa escena é moi divertida, teño que dicilo. Hai moitas, o que pasa é que pasalles un pouco que eu lle chamo o efecto a la triste. Non se decidiron moi ben a facer unha adaptación dun cómic, é como que hai como referencias a moitos, non? Así de... Porque soname que hai referencia a... Bueno, o propio Contra el César, eu creo que é un cómic tamén, non? Si non me estou equivocando. Pero despois hai algunha referencia a la cizaña, hai algunha referencia a Asterix Lexionario, que é unha parte na que se fan lexionarios e tal. Hace pasar por lexionarios, sí, o adiviño tamén, que é o tipo que os meten todo embolado, convencéndoos. De feito, aí está directamente sacado do cómic, porque o único personaxe que non confía no adiviño é Asterix. E o adiviño di que as súas ondas fai un rollo así moi Paco Porras ou Rapel, e di, es que aquí hai uno que me rompe las ondas e aquí non na caixa negra referencias fresquiñas de actualidade como Rapel ou Paco Porras. Se algún dos nosos seguidores non viu esas joyas de muchachada nui chamadas El Joven Rapel, por favor, para este podcast, pon en YouTube El Joven Rapel, mira un par de capítulos e continúa. Ou como é un podcast de cine, podemos recomendar FBI, Frikis buscan incordiar, non? A peli esta de Cárdenas. Eso non yo recomendaría a ninguén, a non ser que recomendes nunha sesión doble ca peli de Gran Hermano. Se van as dúas xuntas, sí, porque eso é pura socioloxía da España negra do de fai 20 anos. Podemos regresar, por favor, aos cómics. Ben, poucos anos despois de Asterix e Obelix contra César, filmaron Asterix e Obelix Misión Cleopatra, que na miña cabeza é unha peli mellor que a súa predecesora, fai anos que non a vexo. O mellor, hoxe en día non podía dicirlo, pero por un motivo moi importante, que Cleopatra é Mónica Bellucci. Ou seja, se hai un acerto de casting maior que ese, eu non podo conocelo. E ademais esta película adapta directamente un dos cómics clásicos e un dos cómics mellores de Asterix, co cal puxe dese efecto la triste que dicías ti, Fer, que estou de acordo, e está moito máis centrado nunha historia específica e é todo moito máis coherente. Non dá a sensación de amalgamada que dá a primeira película na que, claro, de referencias hiperdistintas. Digamos que a primeira película é un poquinho fanfiction, nese sentido. E esta segunda é como unha cousa un poquinho máis madura. Eu esta recordo a moito mellor peli, incluso a nivel estético e de efectos e todo iso. A min esta
E despois ten o chiste de que hai un exipcio que se chama Otis e inventa o ascensor, e me fixo moita risa, donde isto é o guai das pelis europeas, non? Que manexan referencias moi do día a día, non? Está guai. Para esta segunda película solamente repetiu Gerard Depardieu, o resto de actores cambiaron todo, pero bueno, como ao final Asterix e Obelix van hipercaracterizados, non é unha cousa que cante moito. Despois fixeronse 3 pelis máis, que esas sí que eu xa non as vin, son os Xogos Olímpicos. Ben, 3. Hai 5 pelis de Asterix en total, nas que xa non está Gerard Depardieu, e en cada película é un Asterix novo. Non sei cal é o problema de produción que tiveron, e realmente non sei. Aí É o Benito Pocino de Francia. Porque non vin, o sea, non coñezo moitas películas que faltan. Son Asterix nos Xogos Olímpicos, Asterix ao servizo secreto da súa majestade e Asterix no Reino Medio. Temos que quedar un día por Twitch e vermos en grupo Asterix e Obelix ao servizo secreto da súa majestade. Pero por que fan estas cousas? Eu convoco un maratón de Asterix e Obelix. Mira, é moi mítico. Non sei, véñense así algúns exemplos de pelis cando non saben que facer, pois son agentes secretos, son James Bond, non? Que fan o mesmo en Cars. O sea, en Cars 2 os putos coches son agentes secretos. Pero vamos a ver. A outra opción é facelos como la Patrulla Canina da superpelícula, convertelos en superheróis, que tamén é unha cousa moi recorrente. Ou viaxar ao espacio, recórdovos Jason no espacio. Ou James Bond Moonraker. Non se chegou a facer a de Machete no espacio, non? Machete Kills in Space non se chegou a facer, creo. Non, ainda non se fixo. Creo que non. Nin Torrente 7 ou 6 misión espacial. Ainda non se fixo. Oxalá, tío, a ver se fan crowdfunding para de Torrente no espacio. No, porque ahora Santiago Segura está noutra liga xa. Torrente no espacio e Torrente a través do tempo. Sabes, días do futuro pasado. De Torrente. Vendo un chavalín delgado xogando a fútbol e decirle que Torrente que quere volver ao franquismo que foi cando ele era feliz, non? Unha cousa así, pero se equivoca e acaba aí na época que quere que triunfe o 23F. Bueno, eso é un peliculón. Esperemos que Santiago Segura non nos escoite. Santiago, hoxe falamos ben de ti. Hoxe louvamos a túa labor en quieto, vacaciones en no sé donde e putas películas con Leo Harlem. Ninguén quere verte con Leo Harlem. Queremos verte con Gabino Diego, queremos verte con Javier Cámara, queremos verte con ese tipo de xente, con José Mota. Non te queremos con Leo Harlem. Mira, levos os dous. Viaxas no tempo cos dous de cruz e raya directamente, co Rubio tamén, sabes? Co Loiro. Co Rubio, recuperando a Rubio. E eu meteríalle algo local e introduciría a Tucho Tonecho para que se vexa ben o viaxe no tempo. Bueno, pero un crossover de Torrente con Jame Maten, eso xa sería... Sería espectacular. Un detalliño que quero comentar de Asterix e os Xogos Olímpicos. Non a vin, pero é moi mítico o fragmento no que hai como unha carreira de cuadrigas e hai un cameo porque o equipo romano de cuadrigas son os do equipo Ferrari de Fórmula 1 daquela época. Entón está Schumacher ali levando unha cuadriga, está o director do equipo, e así un cameo mítico desa peli. Pobre Schumacher. Bueno, o que me está é que non fixeran Asterix e Obelix adaptaran a que van a América. Que era un cómic moi guapo. Sí, que están como cunha tribu, non? Sí, que están cos indios. Hai unha peli 3D desa. Hai unha peli destas rollo animación 3D, sabes? Sí. Sí. E ademais non é de moito, é destes anos, ademais, ou un pouco despois, pero non moito despois. Sí, sí. Hostia. Non sei eu que tal estará iso, pero existe. Sí. Bueno, pero abandonamos Francia, volvemos aquí a realidade da infancia española, porque agora toca falar das películas de Zipi Zape. Entón vamos hai películas de Zipi Zape? Hai películas de Zipi Zape. Eu penso que a xente que nos escoite dirá, sí, claro, as pelis de Zipi Zape, estas dos 2010 ou de por aí, non? Sí, da Canica. Sí, el Club de la Canica, la Isla del Capitán, pero hai outra peli de Zipi Zape, unha peli
que de Ring, que cando a ves morres unha semana despois, non? Unha cousa así. A min quédame pouco, non? Zipizape de 1972. Titúlase Las aventuras de Zipizape. Está dirixida por Eduardo Guevara. Película rodada íntegramente en Barcelona e se nota, porque están en sitios moi míticos de Barcelona, como a Plaza de Cataluña ou o Parque de Atraccións do Tibidabo. Van ao Tibidabo? Van ao Tibidabo, sí, sí. Sube no guión. Un Cadillac solitario, perdón. E tuveron o mal gusto de acreditar a José Escobar, a Josep Escobar, o autor do cómic, como guionista, pese a non selo, porque poñen guión José Escobar, entre paréntesis, personajes. rollo, ata aquí inventounos el. Despois xa, e menos, eu creo que é para que non os denuncien, non? Porque, bueno, dispóñome a falar desta peli, que nos sigan redes xa viu algúns adelantos que non nos puidemos resistir. Xúrovos que todo o que vou a contar a partir de agora é real. É real, pasa nunha película. A película va de Zipizape, que elles chega a clase un neno novo, que é un neno que se chama Oliverio. Negro, un neno negro. Non é negro. Un neno que se chama Oliverio, que é rico. E para que saibas que é rico vai de traxe a clase, non? É un pouco a forma que ten a peli de expresar que o neno é rico, non? Que vaya de traxe a clase. Entón a coña é que este neno, pois está, como é fillo de ricos, pois está sempre moi vigilado e non ten amigos, e non lle deixan xogar, non lle deixan ser un neno, e Zipizape fanse amigos del, e un pouco aprendenlle a xogar e aprendenlle a ser un neno, non? E a facer trasnadas e cousas así, bueno, hasta aí, pois argumento, bueno, pois que pode estar ben. Pero, a todo isto, eles están vivindo a vida, pero hai unha conspiración dos mafiosos que van detrás deles porque queren raptar o neno e Zipizape terán que enfrentarse a eles. Vale. Hasta aquí ben. Hasta aquí todo ben. Pero... Casting. Zipizape parecen el Torete e el Vaquilla. Zipizape, que son dous nenos. Os tebeos son moi antigos, de nenos de como nenos de antes, non? Nenos moi inocentes, neniños moi novos. Antes de meternos en materia, algunha vez diferenciache a Zipi de Zape? Bueno, un é rubio e outro é moreno, non? Xa, pero cale cal? O moreno de Zape, sí. Aquí non me pillas porque eu son probablemente o único fan de Zipizape menor de 50 anos. No, a ver, a mí tamén me gustaban cando era pequeno, Sí. Ahora parecen moi ñoños, pero de pequeno gustaban. Pois eso, é un cómic moi branco, moi... Bueno, pois moi... sobre todo moi inxenuo, diría eu, non? De nenos que xogan o balón, e incluso a veces pasan cousas extravagantes, como nenos que se enfrontan a ladróns, pero sempre son ladróns de opereta, non? Con antifaz e cousas así. Manitas de uranio. Manitas de uranio, é verdade? Pois aquí Zipizape son el Torete e el Vaquilla, son dous gualtrapas que deben de ter 14 anos ou algo así, e van vestidos aí como ca roupa, pero claro, Zipizape, que estás acostumado a que falen en plan de recorcholis, non sei que, aquí é como... Bueno, Don Minervo, vaya rollo, ¿no? Don Minervo, tío, el rollo, tío, que parece que van a sacar un pitillo da orella. Me voy a pinchar, Don Minervo, porque es una mierda. Os típicos tipos que faltaban a clase para xogar ao futbolín, ¿no? Joder, claro. A película estará no cine Kinkiverso. Con paquete de tabaco aquí, en plan de... Joder, Don Minervo, macho, es que esto no... un pouco neste plan... falando, non? Cunhas melenas así de Zipizape que parecen rollo peinado de kinky, así a tope, espectacular. E ademais hai un momento da peli no que Zipizape e Oliverio coñecen como unhas nenas e ves a Zipizape ligando, que isto non estou seguro de telo visto nunca. E claro, ligan en plan como se ligaba nos 80, aí dicíndolles frase que din real que din Zipizape na peli e bueno, que titi, sos va la marcha. Podemos volver aos cómics, por favor. Esto non acaba aquí porque a peli, de que xénero diríades que é? Bueno, pois a peli é un musical.
A peli, Que dis? a peli é un musical. Porque a productora pensaba que iban a petalo con esta peli e a súa idea era vender discos, ¿no? Vender discos. La gris española. Como si fueran en plan grupo infantil, Parchís. Claro, eso mesmo é. Pero claro, non vas poñer aí a el Torete e el Vaquilla aí, Minerva, vamos al colegio, e a cantar cousas de nenos. Entón, nas cancións son eles bailando e facendo lip syncing, pero cantan nenos. Entón, o sea, as cancións non as cantan os actores que interpretan, son uns nenos, non, que entran por enriba aí. Nenos en off. O sea, eles moven a boca como se estuveran cantando eles, pero non, e as cancións están metidas. Estásme vendendo moi ben esta película. Sí, a mí estaba dando unha gana de vela que flipas. Pois vou vos dicir unha cousa, así como Prisoners of the Ghostland, dixenvos, é malísima, pero non malísima que é divertida, non a vexades, esta téndela que ver todos. Esta é tan mala que o descojone é espectacular. Isto, joder, que ben o pasei vendo. Cada vez salanumas para ver isto. É como que vienen os socialistas, basicamente. Teño que dicir, escoiteilles os da Cutrecón que un ano proxectarona, dixeron que lles valeu 125 euros mercar os dereitos para proxectala. Eu creo que facemos unha colecta. Eu teño 125 euros. E aí está fácil. Despois, a peli como comeza? A peli comeza cos créditos. Os créditos máis cutres e desvergonzados que vin eu na vida, porque son portadas dos tipizape, sabes, cartulina en fronte da cámara, que ata se move, pero que lles borraron os bocadillos e poñen os nomes da xente. Dios. Entón, non se entende nada, e hai como cunha música, ademais, que é un pouco plaxio de Popeye, porque sona moitísimo a Popeye a música, todo desastroso. Pasamos... Por que non estamos vendo isto nunha sala? Máis cousas desta peli. Os pais. Don Pantuflo e Doña Jaimita. Don Pantuflo parece o pai dos xitanos de Jame Maten. O sea, no... O sea, no intento. É verdade que Don Pantuflo vai con chapeu, vai con frac, non sei que. Don Pantuflo é un home que ten un traballo de pouca monta, pero que se viste como que en... Catedrático de colombofilia e filatelia, pero bueno, vai sempre como dándose moitos aires ben vestido. Pero claro, o intento de que vaya ben vestido aquí parece un mítico patriarca xitano. E non o digo como se fosa malo, pero desde logo non é o que che tería que evocar Don Pantuflo. Outra cousa que ten Don Pantuflo é que ten unha barba moi complexa. Entón, claro, é moi difícil cando fas o cast que o actor teña a mesma barba, así que non dubidaron en coller unha cera Manley e pintarlle a barba de Don Pantuflo o propio actor directamente na cara. A súa muller, Doña Jaimita, con diferencia o personaxe mellor casteado e mellor adaptado da peli. Realmente parece a Doña Jaimita dos cómics. Agora ben, por algún motivo, a actriz que fai de Doña Jaimita decidiu que Doña Jaimita tiña que ser retrasada mental profunda e falar algo así, e poñer os ollos facendo como que se lles van. Oiga, esposo, que tal? E despois é o único personaxe que se move a cámara rápida. Pero non a cámara rápida porque ela vaya moi rápido, é que di, agora mesmo voi. Unha decisión bastante curiosa. Pasamos a describir como é a casa do neno rico. O neno rico que vive ca súa tía, non vive cos pais, cun mayordomo e cunha criada. A criada do neno rico é o blackface máis agresivo que vin eu nunca en ningures, en ningún produto, nin el cantor de jazz, a peli esta mítica, no, é peor isto, a tipa pintada de negro betún e os beizos de branco, así, pero os beizos que lle empezan aquí, unha cousa así, que lle empezan como no mentón,
Es el Joker. Es el Joker. O sea, claro, e non contentos co blackface, a interpretación desa señora basicamente é imitar en vestimenta en acento a criada de Lo que el viento se llevó, ¿no? De señorito Oliverio, pero que Fer, cada cousa que me dis desta película dame máis ganas de vela. non me extraña. Pero non acaba aquí a roda de ofensas. Como que non acaba Os aquí? mafiosos italianos que persiguen o neno van vestidos de típico mafioso italiano, non co traxe, co sombreiro, pero falan, xurvos que falan en plan de allora, espagueti gorgonzola, carbonara. En serio, como Falan se marcan un scary movie cando falan en Fujitsu, en sí, xaponés. en xaponés, tal cual, allora espagueti carbonara, non sei que. E ao final da peli tamén veremos un paso máis na ofensa, porque así como todos sabemos o que é o blackface, estamos acostumados a oír falar do concepto, pero a que nunca virades un yellow face. Pois hai unha parte no que aparecerán uns chineses. Estes chineses son xente ca cara pintada de amarelo, pero de amarelo Titan Lux, de ca cara pintada de amarelo, o gorro mítico e o bigotillo de Fu Manchu feito con fío de lana. Dime que, por favor, se moven a saltitos. E hai referencias a rollo Kung Fu de tal. Unha peli inesquecible, unha peli espectacular, un despropósito absoluto. Eu creo que é necesario que todos a vexades, en especial polos últimos 20 minutos, que son Porque dun surrealismo extremo, porque os chineses que van nunha furgoneta que pon los 4 chinos limpios polo lado, raptan o neno, entón Zipi Zape van á radio e piden axuda para que todo o mundo da cidade se implique na busca do neno. Entón isto escoita, pois, un tipo que está nunha tenda e pecha a tenda e vai buscar o neno. Escoitan os pais de Zipi Zape e van buscar o neno. márcase un Spiderman. Deixe o seu traballo. Márcase un Spiderman pedíndolle ás grúas que se coloquen para chegar. Entérase Don Minervo, vístese de Boy Scout e leva os nenos desfilando pola rúa buscando o neno e co bedel da escola disfrazado de tanque. Que? Entéranse uns traballadores dunha fábrica e pechan a fábrica e collen as ferramentas da fábrica e van a buscar o neno. Cales son as ferramentas desa fábrica? Espadas, lanzas, alabardas, o normal que hai nunha fábrica, e montanse nos coches e van buscar o neno. Era a fábrica de elementos e esgrima histórica de Barcelona. Quen máis vai axudar? Aparecen Los Ángeles de Charlie. Aparecen 3 tías Esa película é moi que dice coa grabación de Ángeles, tenéis que ir a buscar a Oliveria. E pagarían dereitos por eso. Los Ángeles de Charlie e van a buscar o neno e de repente hai un fulano que está escoitando a radio, entérase de que Oliverio desapareceu, enfádase moito, enfádase tanto que se convierte no increíble Hulk, pero morado, de cor morada, e sai a buscar o neno tamén. Dios, pero temos que ver esa puta película. Creo que temos... E toda esta É necesario crear unha canle destas de Discord para que a xente vexa isto con nós. Eu estaba vendo e estaba dicindo, non o podo creer, tío, non o podo creer o que estou vendo. Hai unha especie de combate de Kung Fu megacutre entre os Ángeles de Charlie e os chinos, onde unha dos Ángeles de Charlie lle di a China: tu futuro está negro, amarilla.
ollo a frase, e a peli termina nun clímax absurdo onde todo o mundo conflúe na Praza Cataluña, en Barcelona, e todos se fan amigos e acaban cantando unha canción, porque é un musical a peli, insisto. E fin. E fin. Oliveria aparece uno. Oliveria aparece, sí. Oliveria. Mola que queda que acabamos outro rollo. A nadie le importa Oliverio. E dices que poñer esta película vale 150 euros. Sí, 125, creo. 120. Salimos a menos de 50 euros por cabeza. Xuro vos que todo isto vai en serio. Tendes que vela, tíos, tendes que vela. Esta dalle a volta ao contador, eu creo que é das mellores experiencias fílmicas que tuve en el vendo, la gran aventura, las aventuras de Zipi Zape. Espectacular. Moitas gracias, Eduardo Guevara, por parir isto. O lado... Eu estou deseando que fagamos na mesma línea a película galega dos bolechas. Hostia. Sí, quen podería aparecer en vez dos Ángeles de Charlie algo máis así moderno aí, eu que sei, non sei, alguén dos Vengadores ou algo así, o que Xogo de Tronos. Xogo de Tronos. Que sería agora aí, Copeta, que estou aí un pouco desconectado aí de... Se a verdade é que non estamos nun momento de serie evento, non así. Non estamos. Acabou o Xogo de Tronos e adiós. Bueno, pois eso, imagínate que sae Daenerys, non aí co dragón aí nos bolechas aquí, versión galega. Temos que buscar a como lle chama o can? Bueno, o can dos bolechas, Cona. Vamos ca seguinte película. Vale, despois desta isto deixou o pabillón tan alto que non se volveu a escoitar dunha peli de Zipi Zape ata o ano 2013, pero claro, en comparación... Deixou os dereitos de autor de Zipi Zape tan baratos. Claro. Que todo nadie quixo poder a película. Non compensaba, non? Joder. A seguinte non chegaría ao ano 2013, non? Que sí que xa é Zipi Zape, el Club de la Canica, dirixida por Óscar Santos. Esta peli recórdame un pouco a Anacleto, que falamos antes no tema de que un pouco reboot, non? É verdade que Zipi Zape é un TVO que quedou moi vello. De feito, xa era vello cando nos éramos pequenos. Quedou moi bello, sobre todo as referencias aos castigos corporais dos pais contra os nenos, non? Que eso era algo pois moi normalizado na España dos 50 e tal. Estrangulando. Joder, quero decir tampouco. Castigábanos nun cuarto oscuro con ratos. Bueno, oscuro non era, pero sí, con ratos. O cuarto dos ratones, quero decir, que tal non era castigo porque Zipi Zape desplaba con ratos e facía xogos con eles, pero a idea é moi creepy, Meu pai méteme nun zulo con ratos toda a tarde. Sí. Pois que conste que el Club de la Canica tuvo moito éxito entre os nenos. El Club de la Canica é unha peli que está guai. O que pasa é que non é Zipi Zape. Naquela época estaba moi de moda, empezaba a moda do revival dos 80. A xente pois reivindicaba moito. É moi los Goonies. A min dou un rollo los Goonies, porque incluso o argumento... rollo de grupo de chavales que hacen cosas. Sí, de feito, xustifica tamén un pouco os traxes, a roupa de Zipi Zape, non? Que é moi rancia. Xustifica un pouco a película poñéndoos como se fora o uniforme dun internado. A película de Zipi Zape, el Club de la Canica, xa de entrada desenvolvese nos 80. Zipi Zape son dous nenos dos 80 que copian nun exame os pais castíganos durante o verán a estar internados nunha escola. É unha escola onde son moi exixentes, está prohibido xogar, digamos, non? Están prohibido ter xoguetes, está prohibido xogar. Zipi Zape fanse amigos duns rapaces ali e montan el Club de la Canica, non? Que é unha especie de sociedade secreta de nenos que se xuntan pola noite e fan trasnadas, xogan, gastanlle bromas ao director, que é un tipo que fai un pouco do malo da película, e entre mentras descubren o mapa dun tesouro agochado no propio internado, e póñense tamén a buscar o tesouro do mesmo xeito que na peli dos Goonies os nenos pois van buscando o tesouro. É moi los Goonies porque o tesouro está nunha especie de catacumbas debaixo da escola, na que se meten
e tamén se meten os malos porque tamén queren o tesouro. Entón, a min deume un rollo, moito rollo Los Goonies. Está guai, está guai e divertida, eu creo que pa nenos deixase ver moi ben. Problema que lle vexo o primeiro, que non adapta a Zipizape de ninguna forma. Segundo, mítico rollo de peli dos 80 que eu entendo que quixeran facer o revival, pero que hoxe en día non pega, que é de ter o neno gordo, que é o alivio cómico, porque jaja está gordo, e sempre ten fame, non? E sempre quere comer. Estamos a punto de facer un segundo episodio dos gordos no cine. Sí, como era Gordy nos Goonies, ou como era Piraña en Verano Azul, non? Un rollo así. E despois outro detalle que lle vexo a peli é que eu penso que o casting non está ben, penso que os nenos son demasiado maiores. A da máquina de volver adultos nenos é a seguinte, non? A seguinte, debe ser a seguinte, porque a seguinte non a vin. Vale. A seguinte é do ano 2016, que é xusto o ano do que empeza Stranger Things, non? Falábamos destas pelis que van un pouco a rebufo da moda dos 80. Zipizape e la Isla del Capitán. Esta peli vai de que Zipizape van de vacacións cos pais nun cruceiro, o cruceiro naufraga e acaban nunha illa. E ali, pois, na illa, fanse amigos duns rapaces e teñen que resolver outro misterio máis relacionado con isto que comentabas ti dos pais. É o mesmo director, os actores non son os mesmos, imagino que porque en 3 anos os nenos medran moito non podes continuar con eles. Eu creo... Están ben as pelis, eu penso que eu recomendarías. Problema que lle vexo, se vas facer unha peli de nenos que queren xogar e queren xoguetes, e o malo é alguén que lles quita os xoguetes, os nenos teñen que ser máis pequenos, non poden ter 12 anos ou 13. En 12 anos non andas detrás dun xoguete. Claro, teñen que ser rapaces de 9 anos, 8 anos, unha cousa así. A min fallame un pouco por ese motivo. Tamén como detalle así un pouco, porque ao final as pelis españolas sempre teñen que ter un detalle sórdido, non sei por qué, hai un neno que se emborracha en Zipizape e el Club de la Canica. Un pouco a movida máis sórdida da peli. E coincide máis coa idea da peli ochentosa da que falaches antes que cal. Igual é un guiño, unha piscadela aí as pelis antigas, o universo original de Zipizape. Eu vou... Sí, dime. Vou coller un cómic que teño aquí detrás. Aí estamos. Países dos sorbetes, gran cómic. Cambiamos de tercio agora, vamos un dos grandes clásicos da banda deseñada da liña clara europea, que é Tintín, que nos vai falar aquí a corte do director. Eu respetaba a Steven Spielberg. Eu quería a Steven Spielberg hasta que dixo: vou facer unha película de Tintín. E diste, Spielberg facendo unha película de Tintín, que guai, seguro que respeta o material original, seguro que nos trae unha historia dun xornalista con aspecto de neno que vai con un can resolvendo misterios. E colleu varios cómics de Tintín e dixo: isto está ben, pero voulle poñer explosións, voulle poñer disparos e voulle poñer que o Capitán Haddock este máis loco do que parezca, e vamos a invisibilizar un pouco ese alcoholismo que tanto molaba de Haddock. Non sei se a vístedes. Sí. Tengo que dicir que a vin e a olvidei, a esquecín por completo. É como que... Sí, además ten esa habilidade, vela e olvídala. E hai unha persecución en Sidecar con bazooka, creo recordar. Sí, que era moi pouco Tintín, moi Indiana Jones, pero moi pouco Tintín. É que colleu, o tipo fixo un Indiana Jones con alguén que parece un neno. É que sabedes o que pasou? Vos coñecedes a motivación de por que Spielberg fai esta peli? No. Porque Spielberg, cando fai Indiana Jones, moita xente, non digo que o acusaran de plaxio, pero sí que moita xente lle preguntaba ou daba por feito que Tintín era unha das súas influencias para ter feito Indiana Jones. E resulta que Spielberg non coñecía a Tintín, non coñecía di él,
Pero eu creo, porque é verdade que os Bien. estadounidenses non consumen cómic europeo. Os tiveron estadounidenses acceso, sí. son tan egocéntricos que non van a ler algo que non vaya con eles. Claro, quero dicir, os estadounidenses ven algo que non... Isto que é belga, que lle den, non? Tamén é certo que os cigarros do faraón e a arca perdida non é que, o sea, non é que se parezan, pero sí que teñen unha ambientación moi semellante. Pero é o máximo que te podo dicir que teñen aí, sabes? Que ver. O tema é que Spielberg leu os cómics despois disto, e el di que lle molaron moitísimo e quixo facer unha peli. Ese é o que conta el. Falou con foi onda Ergué, que estaba vivo, e dixolle, mira, quero facer unha película. Ergué deixou escrito que solo se faría unha película de Tintín se a facía el. Pero isto en coña ou en serio? Ou eso di Wikipedia, quero crelo. Pero cando Ergué morreu xa houbera dúas películas de Tintín dos anos 60 franceses, franco-españolas, hai unha ambientada en España. Non é unha leyenda urbana. Pero eu quero seguir crendo esa leyenda urbana. É verdade que hai unha inventada en España, é verdade, unha peli de Tintín antiga. Na que Tintín ten que escapar do momento da policía, entón si Tintín escapa dos grises. Tintín correu diante dos grises. Hai moita xente que di que o fixo, pero só Tintín o fixo de verdade. Falábamos... Fíxeme a miña leyenda urbana, merda. Gustábame. Hai unha lenda urbana dese estilo que cando dicía Tolkien que o seu Gandalf perfecto era Christopher Lee, que acabou sendo Saruman. Falábamos antes fora de micros do de proceso de grabación desta peli porque é moi curioso. Igual podes comentar algo máis. É que non topei datos que avalen isto, non os topei, pero creo que gravaron a xente actuando e despois lle meteron un filtro de Instagram por encima para que pareceran dibuixos animados. Bueno, é que de feito Tintín é Daniel Craig, que naquela época era James Bond xa, e un tío moito máis maduro. Tintín supónse que é un rapaz de 20 moi poucos anos. De feito, Tintín no País dos Hobbits supónse que non ten nin 20 anos siquera. É que eu de pequeno pensaba que era un neno que iba con un can por aí, facíaseme moi raro. Si, eu sempre pensei que era como moi noviño. Sí, de 20 moi poucos, Tintín é un rapaciño. Mira, no. Mira, no, que petizo, que bonitiño. Tamén me jodeu que non me chamaran a min para facer do Capitán Haddock, non? Que eu creo que lle dou un aire aí de... A primeira adaptación que me chamaran para ser Milú, non te jodes. A primeira adaptación que eu recordo de Tintín no cine é o peinado de lefa de Mary en Algo pasa con Mary, porque está evidentemente inspirado no peinado de Tintín. Nos pensamos que Tintín tamén lle daba eso, polas mañás, dicía, ui, tío quiro ao xornal, espera que vou poñer aquí o que gravei da Localia. Bueno, en definitiva, eu creo, Paco, non sei se estás de acordo, que para min o que falla da peli de Tintín, que para min unha peli non é terriblemente fallida, pero é fallida, é o que se daba antes Fer do síndrome a la triste, que eu creo que sí que é unha tendencia, moitas adaptacións de coller moitas historias e xuntalas todas, e despois que non dá cotón, que Spielberg propón unha película de aventuras americana, que non está mal, teñen o seu propio estilo, pero isto é aventura europea, pero non ten é nada que ver. Non é Tintín, o sea, Tintín resolvía as situacións dándolle a cabeza. Tintín resolvía os problemas digamos que pensando, buscando a lógica, a veces moi como que dicíamos antes, o estilo TV ou non, lembro unha escena na que se defende de tíos que están a tiros con botellas de champán, que tamén sale na película, pero perde o ton. Esa escena está na peli, pero perde o ton do cómic. Sí. Perde completamente esa parodia, esa forma de velo. E eu creo que de feito Tintín é certo que dos cómics teñen moita acción, a película tira moito por aí, pero hai cómics de Tintín que teñen cero acción e que son todo... Jolín, por exemplo, as xollas a Castafiore é un cómic de investigación policial, pura e llanamente. Esta na que non me acordo como se chama, o Lago dos Tiburóns. No, pero é unha película adaptada ao cómic, no que vai caer un cometa na Terra, La estrella misteriosa. La estrella misteriosa. Tampouco unha historia que teña moita acción, así como un cine científico, digamos. Cando vai á Lúa, que vai á Lúa. É que tampouco é. Sí, pero é verdade que, por exemplo, eu non... Quero dicir, hai... Verse como moitas armas, pero hai pouco tiroteo en Tintín.
de que moitas veces a acción é de que chega un tío coa pistola e di preso, Quieto. non? Quieto, cousa así, pero sí que é verdade que Para min o cómic máis americano de Tom, de Tintín, que me parece máis que podía ser unha película americana, é Vuelo 714 para Sydney. Que ademais meten así todo o tema medio fantasioso polo medio e tal. É o único que a mí me rompe un pouquiño a línea de Tintín e digo, ese podería se parecer un pouco a película. De feito, ese cómic sempre me tivo así un par de toques con Die Hard, de somos aquí, hai un montón de terroristas, estamos prácticamente sós aquí nesta illa, tal, non sei que sí que se parece un pouco máis o que propón Spielberg nesta película. Pero en xeral non ten nada que ver, son filosofías distintas, ninguna mellor que a outra, pero igual que Tintín adaptado a anime non tería moito sentido. Ollo, que igual tiña máis sentido que a película de Spielberg. Pero sería como cambiálo do seu mundo a un distinto. bueno, en resumo, a peli non está mal, pero é bastante esquecible, non aporta moito e tampouco nos parece a hostia como adaptación. Vamos agora con Trilit. É máis bonita a leyenda urbana de Sí. Spielberg falando con Hergé Sí, creo que pasou. que a propia película. Vamos agora, xa estamos chegando aquí a ronda final, non, deste episodio, pero non nos despedimos en Trilita la Buena, porque volvemos a España cun peliculón, verdade, Foucault? Dios, a ver, eu quero que entendades unha cousa. A xente que facemos a Caixa Negra a Nostromo, estamos encantados de facer este podcast, encántanos falar con vos unha vez por mes, darvos as nosas opinións, e sabemos que a veces hai que sacrificarse un pouco pola causa. E hai que ver películas que che gustan máis, que che gustan menos, que che apetece máis ver, que che apetece menos, pero velas. Tampouco nunca te arrepintes porque sempre hai algo que comentar. Bueno, pois vou falar da primeira película que realmente considero que me quitou. Acordemos dos Simpson cando Hans Topo lle di a Apu, quitoume vostede 2 minutos da miña vida e quedo como se volva. Bueno, pois eu quero que o equipo que fixo esta película me devolva a hora e media que me levou vela. Para que vos fagades unha idea, vina troceada. Partime unha película imposible de ver dunha tacada e vina 3 días distintos. Un día vin media hora, outro media hora e última media hora. Porque dura máis ou menos unha hora e media. Que película é? Bueno, non vos quero ter máis en ascuas, así que redoble de tambores, pum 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 pum, Santiago e cierra España e vamos dicir que o nome da película é O Capitán Trueno. Espectacular. E diredes, a ver, é un dos TVOs españois con máis solera, digamos, máis antigos, con unha lexión de fans. É certo que na nosa época xa era como un TVO moi de antes, entonces xeneracionalmente eu creo que a xente que ten a nosa idade non o leu moito, pero esa xeración de xente que ten agora entre 50 e 70 e pico anos merdaron co Capitán Trueno e gustaban o Capitán Trueno. Eu digo vos que o poucos cómics que lle lín, a mí non me parece un mal TV en absoluto. Pareceme que un TV de aventura, pareceme un TV de aventura. Regalou na Voz de Galicia no seu momento. Sí. máis light, pero digamos que me recorda un pouquiño a Conan adaptado ao español, é dicir, un personaje hiperpulp, ahistórico, que vive as súas aventuras. Para mí é unha xoia pulp. Sí. Non hai ningún problema co cómic do Capitán Trueno. Eso non é que non nos guste o cómic ni nada polo estilo. Simplemente non nos tocou xeracionalmente, pero recoñecemos que é un elemento moi importante do cómic español e que non son malas historias. Incluso nin as históricas, nin as que se fixeron máis lanzamentos despois. O último TV do Capitán Trueno, de feito, creo que debe ter 5 ou 6 anos, é dicir, sin ningún problema co personaxe. Agora, con esta película eu quero ir ao Tribunal de la Haya, quero presentar un recurso que sexa en plan, por favor, non permitades que esta xente volva a participar. É a primeira vez, Paco, que te vexo puto defender España e decir esta peli hai que queimala. Puto defender España. Por certo, a película ten moi mala fama, pero que saibades que unha crítica recorrente da mesma nos foros de internet é que el Capitán Trueno non di Santiago e cierra España en ningún momento. A xente di que eso foi para non ofender aos progres, que putas pelis españolas, que son todas iguales, que la guerra civil e que non sei que. É o catchphrase vale. del Capitán Trueno. A película é mala, pero non é porque non digan eso. De feito, podería dicirlo 50 veces, a película seguiría sendo infumable. Non sei moi ben como foi o proceso de produción desta película. Sei que o guión cambiou varias veces, houve varios guións distintos, houve varios proxectos distintos nos anos 90, máis ou menos, e intentar facer unha película do Capitán Trueno ata o ano 2011, que creo que foi que se estrenou esta.
Polo medio houve varios, o sea, non foi un proceso continuo, houve varios equipos distintos que intentaron facer unha película, decidiron deixalo por mil motivos, ata que ao final chegou onde se chegou. É unha película que contou cun orzamento normal, o sea, non é unha película feita con poucos cartos, en principio tivo un orzamento normal para unha produción histórica modesta media do cine español, quero dicir, non é un rollo en plan, sabes, que se rodou con 4 pesos. O reparto hai de todo, pero jolín, o protagonista é o Sergio Pérez Mencheta, que ainda que a mí non me parece un actor demasiado señalado, desde al salir de clase, digamos que tivo así os seus papéis máis ou menos destacados. Pero sale Ramón Langa, por certo, Ramón Langa, máis conocido como a voz de Bruce Willis en español, unha voz espectacular, sin duda, unha actuación penosa que se marca nesta película. Ramón nin sequera ti es capaz de salvar o É Capitán un Trueno. tipo que sale no Misterio del Tiempo. Sí, hai que facendo dicirlo todo. de Espínola. Ben, pois o Guerrero do 13, iba a dicir, ves, está pensando unha película de verdade. O Capitán Trueno é unha película, Capitán Trueno e Santo Grial, ano 2011, unha película no que o noso herói Capitán Trueno Se pelea con Indiana Jones. se mistura co Santo Grial nunha historia ambientada, eles chamanlle España, na Península Ibérica medieval, digamos, na época das cruzadas, porque o Capitán Trueno ven das cruzadas. Sirve o rei Ricardo, non che din en ningún momento, non sei por qué, pero supoño que o rei Ricardo Corazón de León, un rei inglés, por algún motivo o Trueno sirve a él, pero despois vai a Aragón. A película supónse que se ambienta nalgúna zona do Aragón cristián naquela época. Ben, Parece unha misión do Assassin's Creed. é tipo unha misión de Assassin's Creed, tal cual, é como, mira, Capitán Trueno, estamos aquí nas cruzadas, bueno, vamos a ver, están nas cruzadas, non? Entonces, os seus amigos, Crispín e Goliat, que son os míticos amigos do Capitán Trueno dos cómics, un tipo fortachón, un rapaciño loiro, así que son como... Perdón, polo inciso, o tipo fortachón que é Manolo Martínez, mítico medallista olímpico de lanzamento de peso. Cuidado. Un gran deportista, un pésimo actor. Claro, aí estaba eu. Peores escollas de casting que vin na miña vida. Pois estes dous métense nun castelo e Trueno ten que ir a rescatalos e no rescate, nun castelo dos musulmáns, no rescate sacan a un vello que ten o Santo Grial. Eles non saben que ten o Santo Grial e cando chegan ao campamento o rei de Inglaterra dilles, mira, hai unha plaga extraña en Aragón e de ver que pasa. Que vos dades conta, de momento é o argumento random de calquera partida de rol con máster pouco imaginativo. Espera que vou tomando nota, que temos partido o sábado que ven. Pero, por si non fora pouco, o Festival de Tópicos aparece por aí unha chica rubia que é unha actriz ucraniana que fai de nórdica, tamén unha cousa moi habitual ese tipo de produtos, que é Ingrid ou Sigrid, a raíña de Zule, que tamén é a parella do Capitán Trueno dos cómics. Aquí meten así un pouco con calzador, en plan, pues, por lo que sea, te tienes que llevar a esta chica hasta Aragón, vale? Que ela ten que ir ao seu país nórdico, pero... Non pode coller un autobús. Que vaya contigo a Aragón e Aragón que coña exactamente o enlace e que leva directo. Pero a tipa sonaba, perdón, para facer de Sigrid no seu día sonou Elsa Pataki. Elsa Pataki que se pirou a facer Fast and Furious. Pirouse a facer Fast and Furious, foi unha gran decisión facer Fast and Furious antes que Capitán Trueno. Elsa Pataki aí estiveches moi hábil. Porque que sucede aquí? Con esta película colle todos estes elementos e simplemente lánzallos ao espectador. Lánzallos ao espectador, pero cuns fallos de montaxe, edición, sonido, posta en escena, interpretación, que eu de verdade que hai veces que parece que estás vendo un produto amateur. Non estás vendo un produto amateur porque, jolín, se digo que unha produción normal, pero está mal feita. Por exemplo, a primeira aparición que ten o Capitán Trueno é el descólgache por unha tirolina no castelo para salvar os seus colegas. Ben, un director normal como faría? Plano, pois por exemplo, tira un ballestazo, cárgase o verdugo que se vai cargar a Goliat, non? Un director normal faría plano, ballestazo, o verdugo ca saeta cae para atrás morto. Segundo plano, todos miran a ver que pasou, non? É un director normal que poña en escena normal as películas. Dicindo que hai unha escena de francotirador na... Terceiro plano, Capitán Trueno, o normal sería ali na torre, tal e cual, caballesta, non? Para que vexas que foi ele. Cuarto plano, bueno, enganches, ben, pues todo isto que un director normal faría así, este faino como 50.000 planos distintos para chegar a este momento, o Capitán Trueno lanzase na tirolina, tes un plano en primeira persona del na tirolina, vexe os pés, parece unha fase dun videoxogo. Segundo plano, os musulmáns preocupadísimos. É un plano detalle dos pés do Capitán Trueno.
Sí, e ese plano volve a repetirse xusto despois. E aparece outra vez un plano idéntico que eu hasta creo que é o mesmo. E despois cae contra os sarracenos e empeza o festival de hostias. Diredes, E o despois festival de hostias. fai como unha anaconda, non? Que o poñen para atrás despois e sube coa tirolín. Pois o festival de hostias está tan mal filmado que hai pelexas que non se ven ben porque hai extras que se poñen diante da cámara. E non é coña. Hai unhas hostias, precisamente de Goliat, que non ves nada porque hai o turbante diante da pantalla tapando toda a acción. Entonces non te das conta en absoluto do que está pasando. E despois outro detalle que me parece un super lol, que é que a música non cadra ben cas escenas. Non cadra ben, dirás, por qué? Está moi alta, tal, está mal editada, é dicir, as voces ás veces non se escoitan porque se escoita a música, É que pero ademais a música, utilizaron o Numa Numa Llei para, para o gasto. ademais a música é aleatoria, é como se ti tiveras unha lista de reproducción que fora fantasía épica medieval random, play e que sone durante a película, pero sin que teña coherencia, digamos, En los 40. si que haxe unha coherencia entre o sentimento que se transmite a peza e o que está pasando en pantalla. Rollo, melodías moi rápidas, moi veloces para escenas tranquilas, melodías de chill out para escenas de hostias, e dis, no, a ver, que está pasando aquí? Quen montou esta película? Depois, outro punto merecen as interpretacións. Con dicirvos que o protagonista é, que a mí xa dixen que non me parece un bo actor, o Peris Mencheta Que non che parece bo ou que non che parece malo? que non me parece un bo actor, parece un tipo vale. bastante random. O Non sea, me tampouco parece é terrible. Pois é o mellor actor da película. Pero o mellor actor da película con diferencia. O sea, un festival de histrionismo, de interpretacións de festival de fin de curso de quinto de primaria, de, jaja, el Capitán Trueno no podrá salvarte. ¿Qué crees? ¿Que puedes conquistar a mis hombres y destruir mi castillo? Oh, Capitán Trueno, tiene el santo grial. Lo sé, lo sé. Habremos de hacer algo para liberarnos. E todo isto xúntase o feito de que Fer dicía antes que en Tipizape non falan como nos cómics. Pois en Capitán Trueno intentan mezclar o linguaxe dos cómics ca linguaxe moderna. Entonces falan en cáspita e recórcholis, pero, por exemplo, unha cousa que a mí me matou da película todo o tempo, trátanse de usted. Na Idade Media non se tratan, sabes, de plural majestático, de vos ou tal. Se de usted. Que, joder, parece un capítulo de cuenta. En plan, hombre, Capitán Trueno, es que usted también tiene cada cosa. Bueno, se grita, va la marcha. E son Zipizape de repente. Se grita, va la marcha. E despois hai un detalle que me pareceu especialmente chanante falando do casting desta película, que é que hai un personaxe que é o mítico de patriarca da aldea, aldeano bueno, que axuda os protagonistas e que ten varios fillos e tal, non sei que. Ben, pois este actor, sinto non saber como se chama, pero é o pai e marido de Ana e los 7. Entonces, Ostras, claro, eso borreino da memoria miña, non? estás esperando que Ana Obregón apareza en calquera momento polo castillo, en plan, porque, a ver, desta película Ana Obregón cardaría perfectamente. É o único que lle falta o Capitán Trueno e el Santo Grial. Pero vou dicir unha cousa boa da película, vou dicir o único momento que me molou, para que vexades que tampouco son tan hater de que hai cousas da película que sí que salvo. Non, sí que despois falo deso. Hai unha escena, porque hai uns tipos que van vestidos como os inmortais de 300, acordamos os inmortais de 300, aqueles tíos tochísimos que se cargaban Espartano, bueno, pois hai uns tíos que van igual, pero con unha máscara que parece don Troido do xento de Limia, pero un cutre, pois van nese plan e son inmortais de verdade, é dicir, que lles pegan e non lles fan nada. E hai unha escena super chanante na que infiltrándose no castelo o Capitán Trueno e as súas tropas, que son tipo guerrero número 13, 6-7 tíos, que uno é francés, outro non se sabe, outro é negro, outro tal, sabes? É o mítico rollo de equipo multinacional de Idade Media, un experto en lanzas, outro en machados, outro non sei que, entonces cada quen ten a súa especialidade. Non sabes como se chaman, non te importa en absoluto, e moitos deles morren e dache igual, pero intenta ser un ese rollito de guerrero número 13. Ben, pois están todos eses aguilillas aí loitando no castelo que ao final da película, están aí preparadísimos e de pronto ven un dos tipos inmortais hechos por detrás con unha lanza, ensarta os dous como se fora unha aceituna e levanta-os no aire e quedan os tipos como eu recoñezo que me reí moito nesa escena porque foi en plan, dios, por fin unha escena divertida que non ridícula, en que ridícula tamén era un pouco nesta película. O sea, non sei que máis vos podo contar do Capitán. Eu quero preguntar se é mala e punto
ou é tan mala que mola vela por divertir? Vai na lista de Zipizape. Eso, é un No, no. Prisoners of the Ghostland ou é un Zipizape 1972? Está nun termo medio máis cara Prisoners of the Ghostland. Eu creo que Capitán Trueno e Santo Grial é visible en grupo. É dicir, é a mítica película para ver con colegas. A pregunta é, divertíchete vendo? No. Entonces no. Pero creo que con colegas sí que me divertiría. Non quero... Colegas e cosas que echan humo. Non quero obviar, por certo, falamos, como se chama o deportista que facía de Goliat? Manolo Martínez. Vale, Manolo Martínez merece o Goya, o mejor actor revelación. A ver, tamén é certo que cando o guión non axuda, pero ti despois tamén podes ter, podes xuntar con que as túas dotes interpretativas sexan as que tería pois un gato atropellado na autopista. Basicamente está aí con este señor. Eu lembro certo subtexto, vino no seu momento e lembro certo subtexto gay entre Goliat e o Pequerrecho. Non creas, porque máis para que non penses eso, xa o Pequerrecho xa lle pone un interés amoroso moi rápido na peli, para que digas, aquí está el chaval pilla, sabes? A tío que pasou é que che quedou fritido o cerebro da peli esta de dos pederastas, joder, como se chama agora de Son sofrido. de Sound Sofrido, mate. Pois o Goliat este ten unha tranca, pero unha tranca de verdade, de golpear, vamos. Vale. Puro cartón perda, ou seja, é un rollo que están na película cando utiliza casi tes medo de que rompa contra os enemigos, porque é unha cousa, sabes, é a ese nivel de realización. O sea, ten unha calidade de vestuario comparable a Dungeons and Dragons, a película do ano 2000. Paco en Irmandiños, o xogo de rol tiña mellor vestuario que moitísimo máis que esta película, vamos. Pero Fuco, que eu esta peli estou sorprendido porque eu as poucas porque o tráiler desta peli molaba a Dios, porque recordo unha escena cuns globos que non sei se está na peli, pero que me parecía flipante. Non sei se esa parte mola, polo menos. No, créeme, no, porque esa parte poncha con música mal montada que non pega. Sabes, ti pensas, música ben montada nunha aventura épica. A carga do Rohirrim no abismo de Minas Tirith. É dicir, en ese momento cando Theoden os leva, tal, berran morte, lánzase, e esa música que poñen, que ademais vai crecendo. Hecho por min un exemplo de unha escena de batalla ca música ben colocada. E esta escena que ti dice como algo parecido. Están aí na loita no castelo tal, e aparecen os globos para unirse a batalla. Pois, eso, música chilados por medio plan. Chin. Música do ascensor. Pim, piti, pim, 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 piti. Parece o negro Otis de Asterix e Obelix. Ese é o único que lle faltaba. Bueno, pois ata aquí o Capitán Trono e ata aquí o noso episodio. Existen moitas máis películas, non? Estuve saltando algo aí, Corte. No, quédanos o listado de cousas que sí, a eso vou. Que vamos, temos aquí unha lista de cousas que non nos atrevimos a preparar, pero hai moito máis, non sei se queredes dicir vos. Retámosvos a que vexades algo do que vamos a dicir. E a que xa vistes que non lo digades, que non lo comentedes. Dalle caña aí, Corte, lea aí a lista. Vale, temos, por un lado, a Lucky Luke, que ten varias películas. É unha serie con Terence Hill, que me acordo eu. Temos as adaptacións cinematográficas de El Jueves, como son Historias de Puta Mili e Máquina Baja. Vou vos dar un dato sobre estas películas que unha vez máis saquei no de Wikipedia, podédelo creer ou non. Segundo Wikipedia, nestas dúas películas sai Benito Pocino. Segundo Wikipedia, o Mortadelo porno. Salen estas dúas películas? Sí, segundo Wikipedia. Mortadelo original. As aventuras de Fantasio e Spirou de 2018, pero que en 2017 fíxose o pequeno Spirou. E digo eu, Spirou dá pa tanto? Home, ten que dar, Os cómics non estaban mal. Eu os que era de Spirou e Fantasio estaban bastante guai. Ademais, son moi distintos. Spirou e o pequeno Spirou son tons... E no mesmo universo estaría
En busca de Marsupilami, de 2012. Esta vou querer vela, tío, unha peli de Marsupilami ten que ser unha locura, tío. E relacionado co que viu Paco, hai outra peli que é El Caballero del Antifaz. É española esta, sabes? Ou... Non o sei, pero eu creo que o cómic é español, non? Me soname que sí, non? Então a peli terá que ser española. Moi ben, preparamos os programas, Sí. que temos unha escaleta elaboradísima. Sí, é española do ano 2010 e non ten nota en Film Affinity. Eso significa que non hai un dios. Por favor, Director. decídenos se vistes algunha destas pelis ou algunhas que comentamos ou se nos olvidamos de comentar algunha moi mítica. Para iso tendes as nosas redes sociais, estamos en Twitter e estamos en Instagram, sempre con @cnegranostromo. E xa non queda nada máis, quedanos despedirnos ata o mes que ven. E temos convidado. É verdade. De que vamos a falar o mes que ven e quen ven? Dicídemo aí. O mes que ven imos a falar do rol no cine, se todo vai ben. E se todo vai ben, teremos un señor que fai vídeos en YouTube en galego, que é Roleiradas vai Penta, que virá aquí a facernos compañía. Se Dios quer. E se non me equivoco, a mellor contactei con outro tipo. Imagina, Confundirme, ao final ven a do digo cho eu. Fai unha tirada de habilidade. tengo digo chiño a falar de rol no cine. Ven o portugués que fai o digo cho eu este no Twitch da TVG. E ata aquí a Caixa Negra da Nostromo deste mes. Vémonos por redes, vémonos o mes que ven e que sexades moi felices e vexades moito cine. Biquiños a todos. Fexades o Capitán Trueno. Apertas.